Boas tardes a todos e a todas, señoras e señores concelleiros, funcionarios, público que nos acompaña, medios de comunicación. Imos dar comenzo a sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de xuño do presente ano 2024. Empezamos polo punto primeiro do orden do día, que é a aprobación das actas de dúas sesións, da sesión ordinaria do 27 de maio e da extraordinaria do 12 de xuño. Alguna cuestión ás actas? Votamos conxuntamente, señor secretario. Votos a favor? Aprobados por unanimidade. Como ven, hai dúas persoas que non poden estar aquí por temas de saúde, que son a compañeira Pilar e tamén a compañeira Marina, e que nos están seguindo o pleno como así está previsto na legislación, telemáticamente. Pasamos ao segundo punto do día, que é a dación de contas das resolucións da alcaldía dentro do 20 de maio ata o 6 de xuño do presente ano. Punto número 3, aprobación inicial da modificación da ordenanza municipal fiscal reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras ICIO. Dictamen da comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e a concelleira do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal de BNG e do concelleiro de Esperta Monforte Grupo Mixto, e que se somete a decisión plenaria. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa ten a palabra señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos los presentes. Bien, esta aprobación inicial de la modificación de la ordenanza municipal fiscal reguladora de impuesto sobre construcciones, instalaciones y obras, lo que conocemos como ICIO, se trata de una adecuación de la ordenanza al impuesto de las necesidades y casuísticas actuales, al igual que hicieron muchos de los ayuntamientos de nuestra comarca, de la provincia y de otras partes de Galicia y de España. De esta forma, cualquier persona física, empresa, comunidad de propietarios o entidad abonarán correctamente el impuesto y en proporción a las obras que se vayan a realizar, cuando ahora no se corresponde con la obra que realmente se hace ni se documenta adecuadamente. Esta ordenanza de ICIO lleva sin renovarse desde el año 2004. 20 años han transcurrido desde entonces, y la intención de este alcalde y de este equipo de gobierno es actualizarla y adaptarla a los tiempos actuales, al igual que la práctica totalidad de los ayuntamientos, tanto de la comarca como de la provincia de Lugo y Galicia. Por poner un ejemplo, el ayuntamiento de Pantón la modificó hace poco adaptándolo a las casuísticas que se están dando hoy en día, y otros ayuntamientos ya lo habían hecho antes. El objetivo es actualizar, entre otros aspectos, el reglamento relativo a las obras menores, algunas de las cuales deberán presentar proyectos, memorias valoradas o presupuestos detallados, algo que no se está haciendo actualmente, por lo que es imposible identificar el calado de la obra hasta que aparece hecha y no correspondiéndose muchas veces con lo que se ha solicitado. La modificación propuesta por este alcalde y este equipo de gobierno sigue la estructura de la ordenanza primitiva del 2024, pero en determinados artículos establece unas cuotas mínimas en lo que se refiere a obras menores, al igual que en otras administraciones locales. Concretamente, 75 euros por reforma o reparación de cierres, para obras de nueva planta y actividad mínima son 150. El tipo de gravamen que se aplica será del 3%, incrementándose apenas un punto respecto a la anterior ordenanza del 2004. A pesar de haber transcurrido 20 años. Es decir, que después de 20 años, como digo, la de modificación de esta ordenanza solo se incrementa un punto. En este aspecto, en muchos otros ayuntamientos, este gravamen ronda el 3%, al que hay que añadir otra tasa entre el 1 y el 1,5%, lo que supone que sea superior a la aplicada por el Ayuntamiento de Monforte. La nueva modificación también recoge la exigencia de presentar en el momento de llevar a cabo la solicitud el proyecto de obras, el presupuesto de ejecución material, siendo obligatoria la presentación de un presupuesto de obra detallado por unidades de obra. Por otra parte, se incrementan las bonificaciones contempladas en la ordenanza anterior, pasando del 30 al 50% en las obras de rehabilitación que se efectúen dentro del casco histórico de Monforte de Lemos. Se pasa también del 30% al 50% en aquellas que sean declaradas de especial interés o de utilidad municipal, por concurrir circunstancias sociales, culturales, históricas, artísticas o de fomento de la ocupación. Se establece una nueva bonificación del 50% para la instalación de paneles fotovoltaicos o térmicos, no obligatorios, siempre que sean autorizables y cuenten con la preceptiva licencia. En los anexos de la ordenanza se añade un listado con el valor en euros de cada unidad de obra, y efectuando el correspondiente cálculo se obtiene el importe de la licencia, pudiendo ser superior si así se recoge en el proyecto, memoria o presupuesto.
Los precios reflejados en los anexos son los emitidos por el Colegio de Arquitectos de Galicia y ahí se detallan todas las unidades correspondientes a las obras menores, con su precio por metro cuadrado, metro lineal, metro cúbico o unidad, los mismos que recogen otras ordenanzas de vicio en los concellos de la comarca. Por lo tanto, se trata de una adecuación de la ordenanza del impuesto a los tiempos actuales, al igual que el resto de los ayuntamientos, insisto, de la comarca, de la provincia y de otras partes del país. De esta forma, cualquier persona física, empresa o comunidad de propietarios, que es en definitiva de lo que se trata, o entidad, abonarán correctamente el impuesto y en proporción a las obras que se vayan a realizar. También queda estipulado ya finalmente el hecho de que puede llevarse a cabo una inspección técnica de obras para comprobar si las obras se están realizando de acuerdo con lo que se solicitó previamente. Esta inspección será llevada a cabo bien por medios propios del ayuntamiento o a través de contratación externa, porque hay obras sin licencia y esto no es justo que unos paguen y otros sí. Nada más, eso es todo de momento. Gracias. Gracias, señor Torres. Don Germán. Sí, boas tardes a todos. Nada, anunciar que nos vamos a estar. Máis nada, gracias. Muchas gracias, don Emilio. Renuncio ao turno. Doña Cati. Sí, boa tarde a todos. Ben, en relación a esta iniciativa, tamén o noso sentido de voto será abstención. Solemos absternos sempre neste paso cando hai unha modificación de normativa, porque entendemos que agora abrirase un espacio de tempo para presentar alegacións. Tamén estamos de acordo en que era necesario modernizar esta ordenanza. Ben, vamos a estudiar en profundidade. En caso de que estemos de acordo na súa totalidade, pois non presentaremos ninguna alegación. En caso de que sí, pois faremos as correspondentes alegacións. Así que de momento simplemente nos absteremos. Gracias. Muchas gracias, doña Cati. Señor Torres, segundo turno. No hay turno. Renuncio ao turno. Os demás tamén renunciáis ao turno todos. Pues moitísimas gracias. Sometemos entonces a votación. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. 7 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobar inicialmente esta ordenanza. Pasamos ao seguinte punto do día, que é o punto número 4, que é modificación orzamentaria 44/2004, perdón, 24, suplemento de crédito no orzamento do Concello deste ano, financiado con baixas por anulación de outras partidas por importe de 105.000 euros. Dictamen da Comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Desperta Monforte Grupo Mixto, que se somete a decisión plenaria. Muchas gracias, don Germán. Sí, nada, volver a anunciar que nos vamos a abster. O que sí que nos gustaría era saber si nos poden decir a que se van a dedicar esos 105.000 euros en este xenérico de actividades culturales e musicais de verán. Gracias. Muchas gracias. Don Emilio. Grazas, señor presidente. Boa tarde a todos os presentes neste salón de plenos. Moi brevemente, porque o que se nos propón este cambio de esta modificación de crédito, simplemente dicir dúas cousas, que isto acabase de aprobar pois no 27 de abril estas remanentes, e o que ven poñer de manifesto é que unha falta de previsión, porque xa se todo fose previsible, a non ser que nos digan que houve algo de última hora que o impidise, pois se fixeran as cousas conciso, repito, sin saber se despois nos dicen que houve un cambio de última hora ou algo que de urxencia, pero isto debíase haber tido previsto ese 27 de abril e hoxe non tiñamos que haber pasado por isto, máis nada, nosotros vamos a absternos. Muchas gracias, don Emilio. Doña Cati. Moitas gracias. O noso sentido de voto será tamén abstención, porque basicamente é o seu goberno, son as decisións que toma presupuestarias conforme o seu goberno. Simplemente comentar que esta transferencia que se fai neste momento, este suplemento de crédito, perdón, no que se pasa de reposición de infraestructuras e bens a actividades culturais e musicais de verán, a verdade é que é unha manifestación da súa política, que é asfaltar e festas. Ata de agora foulle ben,
pero eu recoméndolle, señor alcalde, que empece a ser un poquinho máis ambicioso, que Monforte merecese máis que asfalto e festas, que está moi ben, o asfalto e as festas, non o criticamos, pero a ver se tamén vemos outro tipo de iniciativas na cidade. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati, pero logo usted non anda por Monforte. Igual está embelesada no Parlamento e non ve o que hai aquí. Non ve o cambio que pegou Monforte. Non ve os investimentos que se están mellorando infraestructuras da cidade. Bueno, hai outras que están a punto de empezar. A punto, a veces, cando son obras, son meses ou mellor, pero vamos, a punto de empezar. Por tanto, eso de facer outras cousas, pois claro que facemos outras cousas. Eu entendo que vostede o diga, pero tamén sabe, como a min, que hai máis cousas, non só asfaltos e festas. E, por empezar, por lo que decía don Germán, que é justamente eso que pon aí, de actividades musicales culturales de verán, é o verán cultural, países para o que se van a destinar. E o que decía don Emilio, que se podía haber feito no mes de abril, pues posiblemente sí, posiblemente se podía haber feito no mes de abril. Ahora, que xa están as cousas máis concretas e sabemos máis detalladamente o que vai costar o verán cultural, etcétera, etcétera, pues por eso facemos ahora. Doña Cati, pero si está, usted debía estar contenta, porque está criticando que asfaltemos. Isto sale dunha partida genérica de obras, por lo tanto faremos menos obras por 100.000 euros, que é o que se desconta de aí, así que debería estar usted satisfeita. Non sei que cando recortamos o asfalto tampouco está satisfeita. En fin, que quere que lle diga? Pero eu creo que, máis alá da crítica sana que hai que facer cando un está na oposición, pois o objetivo é ese, o objetivo é que unha vez conocido ben exactamente que é o que nos vai custar o verán cultural, bueno, pois hai que dotar de fondos, hai que dotar con estes fondos para poder pagar axeitadamente esas actividades culturales de ese rico programa de verán. Ojalá outras cidades e concellos tuveran o programa cultural que temos en Monforte ao longo de todo o verán. Ojalá houbera outros. Pero, bueno, non estamos satisfeitos con ter o que temos. Bueno, non sei se hai un segundo turno. Don Germán renuncia, don Emilio renuncia, doña Cati renuncia, moi ben. Pois sometemos entón a votación o punto número 4 con esta modificación de crédito. Votos a favor? 10 votos a favor, votos en contra? Non hai, abstencións? 7 abstencións. Queda tamén aprobada inicialmente esta modificación de crédito, que, como ben dice doña Cati, habrá que expoñer ao público. Bueno, pasamos ao punto número 5, que é a aprobación inicial da ordenanza reguladora de uso especial do dominio público local polas actividades extractivas e de transporte de madeira no Concello de Monforte de Lemos. Dictamen da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 7 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e 3 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular e do concelleiro de Esperta Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias. Bueno, pues para expoñer a iniciativa ten a palabra o señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, una vez más y como siempre, pueden ustedes observar que este equipo de gobierno cumple con sus compromisos. En este caso, después de en su día adquirido en el pleno del 27 de febrero de este mismo año, sometemos a consideración de este pleno la ordenanza reguladora del uso especial del dominio público local por las actividades extractivas de madera en el Concello de Monforte de Lemos para su aprobación inicial. El título de la propia ordenanza es ya bastante descriptivo de lo que es su contenido. El texto recoge tanto las actividades que regula como las responsabilidades de cada actor de las mismas, las obligaciones y también las sanciones a las que puede dar lugar su incumplimiento. Esta ordenanza obedece a la necesidad de regular una actividad, la extracción de madera, que cada vez es más importante para nuestro ayuntamiento, por ser una actividad creciente y que redunda positivamente en las economías de los propietarios de predios forestales y también para toda la sociedad. Porque un monte bien ordenado y cuidado será siempre un monte rentable, pero será además un monte más protegido ante el abandono, los incendios forestales y sus nefastas consecuencias, esas mismas que venimos sufriendo todos los años, año tras otro, todos los monfortinos. Pero también es imprescindible velar por el patrimonio de todos los vecinos, en lo que se refiere al cuidado de las carreteras, caminos, cualquier otro bien público
que se puede ver afectado por el paso de la maquinaria muy pesada y camiones de transporte de madera. Todo ello sin cargar a los vecinos, que son los propietarios de la madera, con ningún tipo de tasa o impuesto municipal, ya que tal y como recoge esta ordenanza, solo se establece la figura de una fianza, que correrá a cargo de la empresa maderista para poder hacer frente a los daños que pudieran causarse en esas vías municipales durante los trabajos, y que por lo general tan frecuentes son. De no producirse daño alguno, que sería lo deseable, la fianza será devuelta a la empresa sin más. Pero en caso de producirse algún tipo de daño, se incautará la fianza para hacer frente a los mismos, sin perjuicio de que previo informe técnico municipal se requiera de cantidades superiores en caso de que la citada fianza no fuese bastante para cubrir el importe de los daños causados. Lo único que se busca con esta ordenanza, señores, es que todas las carreteras, caminos y demás bienes afectados por esta actividad estén en el mejor estado posible, y que una actividad lucrativa y rentable para unos no sea un perjuicio para la generalidad de los habitantes de esta comarca y de este ayuntamiento. Y en cualquier caso, igual que en el momento previo al inicio de los trabajos, quede todo tal cual estaba. Destacar también que la redacción de la ordenanza es muy similar a las ya aprobadas en otros concellos, buscando que sea una ordenanza sencilla en su redacción, pero también clara en sus términos para facilitar su cumplimiento y facilitar el trabajo de las empresas y buscar el menor menoscabo posible en lo que es el patrimonio colectivo de todos. Nada más, eso es todo. Muchas gracias, señor Torres. Don Germán. Nada, que nos vamos a abster. Gracias. Muchas gracias, don Emilio. Sí, gracias. Ben, moi brevemente, esta é unha ordenanza que nós xa trouxemos aquí unha petición ao pleno, deixámosla no cimo da mesa porque se nos anunciou que se estaba redactando unha, e algo que entendemos que era daquelas necesarios, sigue sendo hoxe, xa que atende a moitas das demandas da veciñanza e as queixas, como ben di o portavoz, sobre todo polo estado que quedan os camiños cando se rematan os traballos da corta. E como a outra ordenanza da anterior, pois isto tamén vai ter un plazo de exposición ao público, pois será, se pode ser, nós por lo menos estudaremos a fondo, máis a fondo todavía, antes da aprobación en definitiva, e se procede pois a fazer alegacións para mellorarla. Gracias. Muchas gracias, don Emilio. Doña Cati. No, son eu, creo que vou a ser eu. Sí, estaba vendo o punto anterior. Bueno, bom día, señor presidente da corporación, resto de membros da corporación, funcionarios e público que nos acompaña. Bueno, neste grupo coincidimos co problema que ocasiona a retirada de madeira, sobre todo con equipos de tonelaxe, sobre todo en períodos invernales onde a capacidade portante do suelo pois é un pouco menor. Nos parece adecuado e oportuno, evidentemente, elaborar unha normativa deste tipo que regule este tipo de extracción, deste tipo de actividade que usa a red viaria. Tamén se podría regular para outro tipo de actividade que tamén utiliza equipos de gran tonelaxe. E, bueno, a nosa posición tamén nos vamos a abster porque a estudaramos tamén detenidamente en profundidade, porque hai unha serie de cousas, como non temos moi claro isto da comunicación, a autorización, lendo o articulado, é unha comunicación, pero despois se fala aí de que se dará un permiso, se é unha comunicación, bueno, administrativamente non nos queda moi claro como é, tampouco nos queda moi claro o tema das fianzas. Se se exixe un seguro de responsabilidade civil, colocar unha fianza, pois tamén ao mellor nos parece excesivo, sobre todo cando este coste sempre ao final se vai a repercutir no propietario da madeira, porque vai a descontar previsiblemente o empresario dese importe. O tema das sancións tamén nos parece peculiar, porque normalmente na práctica administrativa as sancións empezan a calificar como leves, graves e moi graves, e aquí é curioso que se califican as graves, se estipulan cales son as moi graves, e sin embargo as leves é todo o que non é ni moi grave nin grave. Entonces, bueno, como comento, este grupo nos vamos a abster e previsiblemente se farán algunhas propostas para mellorar este tipo de normativa. E despois tamén recordar, tamén é curioso, se me esquecía a min isto, é curioso que aí, cando se deposita fianza, se deposita na tesorería do Concello de Lugo, se ve tamén claramente que isto é unha ordenanza de copia-pega ou con moito copia-pega polo medio. Entón, bueno, tamén solicitamos que un pouco que se revise ese copia-pega, do cual, bueno,
algúns son moi expertos en eso. Nada máis por a nosa parte. Moitas gracias. Espera. Aquí don Iván renuncia ao turno, xa digo unha aclaración pequena e nada máis. A ver, o aval é unha cousa e a responsabilidade civil é outra. Non é o mismo facer daños a unha persona ou a unha casa que facer daños a un camiño. Entón, un camiño, seguimos un aval, ou se o aval non é suficiente, con unha memoria valorada ou con un proxecto polo medio, habrá que repoñer esa pista, e a responsabilidade civil afecta a outras cousas, non? E en relación a erros que pode haber, pues sí, habrá que corregirlos, sin duda ninguna, pero efectivamente aquí tampouco se tratou de inventarnos nada. O que fixemos foi consultar moitas das que hai, porque hai moitas por aí, sobre todo no norte, e hai de todos os concellos, o Partido Popular, o Partido Socialista, hai de todos. E todas están sacadas de aí, basicamente sacadas de aí. Houve alguna cosilla tamén está adaptada, non? Tampouco digamos que é un copia-pega exacto, pero é certo, por exemplo, o caso de Lugo, pues evidentemente posiblemente ese párrafo se mirou dese concello e habrá que corrixilo, pero vamos, eu creo que máis alá de matices que se podan dar, algo fai falta, porque senón efectivamente a madeira hai que sacala, hai que vendela, é evidente, pero tamén o que non pode ser é que en fin, estropeen as vías públicas e nadie se faga responsable. Eso non pode ser, non? Entonces, pois, deso se trata, máis alá de que haya que efectivamente tomar nota deso e corregir alguna cousa que no texto mellor pois este mal, non? Moi ben, non sei se queren un segundo turno. Nadie? Moi ben, pois sometemos entonces a votación, a aprobación inicial deste punto número 5. Votos a favor. 10 votos a favor. 12 votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 6 abstencións. Perdón, a ver, votos a favor, para non evitar, votos a favor. 10, 12 votos a favor, PSOE e BNG. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 5 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada inicialmente. Hace una calor. Bueno. Punto número 6. É a resolución das alegacións ao plan de rexeneración do firme da Rúa Santiago. Dictamen da comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Esperta Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias. Para expoñer a este punto, ten a palabra o señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, como pudieron ver ustedes por la documentación que se les fue remitida por el secretario, el 26 de abril de 2024 se publicó en el DOC el anuncio por el cual se sometía información pública a la aprobación inicial del expediente de expropiación forzosa para la obtención de los bienes necesarios para la realización del proyecto de expropiación por tasación conjunta de los terrenos, bienes y derechos necesarios para la realización de obras de regeneración del firme de la calle Santiago. En el plazo conferido para la presentación de alegaciones se presentaron 2 alegaciones, una de forma conjunta por 2 propietarios y otra a título individual. La primera se fundamenta en que la parte del camino no forma parte de una red viaria municipal. La segunda alega que los metros a expropiar son más de los que se tomaron y por tanto solicita mayor importe, de 300 a 600 euros. Ambas alegaciones son desestimadas tras los informes emitidos por los técnicos en el sentido siguiente. Alegación primera. No se ha aportado documentación que acredite o desvirtúe lo reflejado en los registros administrativos. Por lo tanto, la porción de terreno señalada consta como parte de una vía pública. Segunda alegación, la que corresponde a la superficie que reclama el alegante como propia. Decir que, tras los informes técnicos, la misma forma parte de la red viaria municipal. Por tanto, se trae a este pleno a acordar la desestimación de las alegaciones presentadas y a aprobar definitivamente el proyecto de expropiación por tasación conjunta de los terrenos, bienes y derechos necesarios para la ejecución de las obras de la calle Santiago. Nada más. Muchas gracias, don Germán. Sí, moi brevemente. Nos seguimos dicindo mismo, un momento que falábamos aquí de que si era un camiño público ou non, o certo é que nunha das alegacións trouxeron a escritura de compraventa otorgado, o documento privado, o documento de compraventa da leira, unha nota simple do rexistro do número 77, como falamos, no que se decía que era un camiño de servidumbre. O certo é que cando menos, así como desde fora vendo isto, pois parece que hai como unha indefensión, pero bueno, isto non sabemos se chegará ou non aos xulgados, xa se verá. Nós vamos a manternos en que estamos en contra de isto. Mais nada, gracias. Gracias, don Germán.
Don Emilio. Sí, a ver, aquí hai dúas alegacións que van por camiños moi distintos, non? A que presentan doña Purificación Ayas Vázquez e don Alfredo Álvarez Vázquez, pois é unha proposta que non están de acordo cos metros e co que se vai pagar, e iso, pois, bueno, supoño que incluso, pois, chegando a acordo con esos propietarios, pois, sería factible de chegar a acordo e poñerse de acordo e sacar adiante. Onde non estamos de acordo foi no outro lado. Nosotros, ainda co informe que aquí ten, pois nos dice que é camiño municipal. Hai outros informes que xa nos presentaron outros plenos de empresas externas que din o contrario, e os propietarios da documentación nos dubidamos moito de que isto sexa de ben municipal, máis alá de que queixamos que sexan ou que nos gustaría ou fosen. Entonces é complicado, porque eu repito, xa se falou en máis plenos, porque unha cousa é asfaltar un camiño que, se fose municipal, asfaltaríase ou colleríase parte dele, expropiaríase, e a outra cousa moi distinta é facer un camiño novo municipal, no caso de que este non fose, esta parte destas fincas non fosen, que entón xa se habría que facer outro sistema para leválo a cabo. Por lo tanto, nós non vamos a votar a favor disto, porque creemos que isto debíase mirar máis alá de que entendamos que hai que arreglar o camiño. Ademais, temos coñecemento de que dous destes propietarios no seu día quixeran arranxar e pedir unha información que eu teño, permiso para facelo, e non se conoceu, non sei se está certo ou non, pero nos vemos que este camiño que estamos a falar, pois desta alegación que ten fundamento, máis alá de que despois os xulgados, se le chega isto, pois dará ou quitará a razón, e non podemos votar a favor e tampouco podemos votar en contra da proposta en sí, porque tamén é certo que se vai a un xuicio e o xulgado lle dá razón ao Concello, pois tamén non somos quen nos para levantar, máis alá de que nos pensemos que sí, que os veciños teñen razón. Moitas gracias, don Emilio. Don José Luis. Moitas gracias, señor alcalde, e boas tardes a todos os presentes e a todos os compañeiros. Esta moción da calle Santiago é polo menos a cuarta ou a quinta vez que ven a este pleno, entre a regeneración do firme, moción de solicitud de apertura pola calle Martínez Andrade, alegacións dos veciños, aprobacións por parte do equipo de goberno e denegacións do equipo de goberno a todas as alegacións dos veciños. Más ou menos, digo, unhas 5 veces aproximadamente, o mellor xa veo alguna máis. E a única resposta que tivemos cando o Grupo Popular presentamos a moción neste pleno, que era que retomaran o proxecto e que levaran a salida a calle Martínez Andrade, sempre foi un no. Igual que agora as alegacións que presentan os veciños, lexos de que entrar en disputas se son de ámbito penal ou non son de ámbito penal, pois, lógicamente, sempre obtemos un no por resposta. Cando é o mesmo, estamos traballando en ello, sempre. É o que contesta usted. É un no, estamos trabajando en ello. Porque todas as mocións que llevamos presentado durante este ano dentro do Grupo Popular sempre é un no. Teñen que saber todos os moi fortinos que todas as mocións, o 80% son fruto de reunións que temos con veciños e necesidades que se podan solucionar ou que se deberían solucionar. Son inquietudes veciñades ou necesidades evidentes, que non son moito tipo, que non son mocións tipo, como as que presenta o equipo de goberno contra a Xunta de Galicia ou contra o Grupo Popular. Agora, tamén nos temos que preguntar sobre o que é os proxectos das calles, porque a calle Santiago non se lle dá salida á calle Martínez Andrade, porque a calle que se asfaltou fai pouco en Celso Emilio Ferreiro non se lle dá salida á calle Sarria, que acaba nun muro que parece unha calle dun tebeo de Mortadelo e Filemón,
Cando sabemos que existen fórmulas constructivas que se están aplicando noutras zonas da cidade para urbanizar esas zonas, e se fan fórmulas de cooperación, de expropiación, etc. Porque non se tratan todas as zonas de igual xeito. Nunhas zonas expropias unha parte, noutras zonas non se expropia nada, noutras zonas expropiase todo a cargo do propietario, noutras zonas faese a calle contra un muro. É dicir, os veciños de Monforte pregúntanse por que non se tratan todas as zonas de igual xeito, cando vemos que o problema non é de asfalto, é de urbanizar, que é o que leva facendo este goberno desde fai moito tempo. Nós queríamos, ou queremos, ou solicitamos, que se traten a todas as zonas e a todas as obras urbanísticas a todas por igual, e que se abre unha calle se lle dea o mellor xeito posible a salida. Un pouco é na tónica que vai esta moción, é no que estamos expoñendo, e que sepan todos, é dicir, un pouco vamos a votar en contra do que é esta moción. Gracias. Muchas gracias, señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Mire, cuando se dice que no a algo desde aquí es siempre motivado. Entonces, no es no por no. Lea usted la motivación y vea la absoluta falta de motivación de lo que pide usted a veces. Y verá que la razón está no en que no queramos, sino que usted pide. En segundo lugar, aquí no se presentan mociones contra nadie. Yo jamás vi presentar una moción contra nadie. Dice usted mociones contra la Xunta y contra el Grupo Popular. ¿Eso qué es? ¿Qué mociones son las que se hacen contra alguien? ¿O es que usted presenta mociones en contra de alguien? Aquí lo que hacemos es solicitar que se hagan cosas y hacer peticiones, pretensiones que se elevan unas veces aquí, otras veces a la Xunta, pero contra alguien no contra nadie. Y eso que dice usted, responsabilidad de índole penal, me imagino que será judicial, porque del judicial al penal hay un abismo, ¿vale? Hay un abismo, son órdenes jurisdiccionales diversos que comprenden la justicia y el penal. Pues mire, eso que quede claro que me imagino que se habrá equivocado usted y debería decirlo, porque aquí responsabilidad penal no vamos a consentir a nadie que nos diga ni la sospecha de que estamos incurriendo en ella. Y en segundo lugar, el concepto de urbanizar y asfaltar a usted es de urgente revisión, porque aquí se ha urbanizado mucho, no solo asfaltado. Mire un poquitín, es un vistazo, la vista atrás. Yo creo que las alegaciones que se presentan aquí está suficientemente claro el por qué se rechazan. Si usted no lo quiere entender, yo no puedo hacer más. De acuerdo, eso es todo. Gracias, señor Torres. Don Germán, segundo turno. ¿Renuncia, don Emilio? ¿Renuncia? Sí, quero aclarar, bueno, no equivoco do penal, vamos, non quixen decir penal, senón quixen decir judicial. Eso foi un erro pola miña parte, bueno, pido perdón se me equivoquei, evidentemente. O que sí, eu digo que non se están asfaltando ni se está urbanizando todo por igual, porque hai zonas que non se están, zonas que se están urbanizando, que quedan ben, e que nadie dice que non se estén urbanizando, pero hai outras zonas que se podían tratar de outro xeito, como estamos propoñendo na calle Santiago, que se podía haber falado cos veciños, que se podía haber levado a salida a calle Martínez Andrade, que sería o pensamos nós que é o lóxico. A fórmula sería falar cos veciños e levála a outra zona. Nada máis. Gracias, señor Torres. Segundo turno. No hay nada más que decir por mi parte. Gracias y gracias por la aclaración, don José Luis. Muchas gracias. A ver, don José Luis, esto sí que non podo deixar pasar. Dice vostede que se equivocou. Vostede é que non deu unha dereita. Vostede debía escoitarse o que dixo. É que é grave o que vostede dixo aquí. O non se enterou de nada. Vostede, de verdad, falou sin saber do que está falando. Aparte de, hai que diferenciar o de urbanizar co de asfaltar, porque cando se urbaniza tamén se asfalta. E outras veces non é necesario. Ou é que se un firme está mal e os servicios están ben, hai que reventar tamén a calle porque os lle de a gana. Primeiro hai que saber de que se vai. Segundo, se estamos arreglando a calle Santiago ou Rúa Santiago, non ten nada que ver coa Rúa Martínez Andrade. Porque se paramos a Rúa Martínez Andrade quedará un trozo da Rúa Santiago sin facer. Portanto, a Rúa Santiago é a Rúa Santiago. E a Martínez Andrade, xo dixen aquí, será noutra etapa, noutro proxecto. A que habrá que facer, porque a Rúa Santiago chega desde a que ven da Hacienda onde está o parque a Cai Chantada. Sin embargo, Martínez Andrade non está unida hoxe ca Rúa Santiago. Onde está unida? Onde está? Dígame vostede. Por tanto, se non está unida, nin é a mesma calle, non pode mezclar. Non pode mezclar usted a vía do tren con unha autovía. Por que non? Porque son vías diferentes.
E unha xa está e outra non está desarrollada. Claro, son cosas totalmente diferentes. E logo dice vostede, o non polo non. Home, a ver, non diga esas cousas, porque pode poñer exemplos que non deixo por quedar regular a vostede. Non diga eso, porque non é certo. Nós dixémoslle, está grabado, que a Rúa Martínez Andrade será acometida. Se non é este ano, será no que ven, pero non se preocupe, será feita. Por que? Porque está prevista na norma subsidiaria de planeamento. Enlaza ca Rúa Santiago, non forma parte da Rúa Santiago. Eso ten que quedar ben clariño. E dice, reunidos cos veciños, ustedes farán reunidos cos veciños, xame sí, pero vou dicir alguna cousa que tamén a boca vaya sabendo vostede. Mire, vostede non sei se reúne cos veciños ou incita aos veciños, que non é o mismo, don José Luis. E usted pode facer o que considere, políticamente usted pode facer o que considere, pero, home, non veña aquí de hombre bueno, dicindo que os vecinos me dicen, cando é vostede o que lle dice aos veciños. Mira, a mí os veciños me contan cousas das que lle dice vostede. Fai poucos días estaba vostede incitando aos veciños que fixeron unha manifestación pola obra da piscina. Que fixeron manifestacións. Pero, hombre, onde vai usted? O sea, que usted quer arreglar a piscina sin cerrala. Para que? Para que te caigan os cachotos encima a xente. O sea, que está alguén no vaso da piscina bañándose e calle encima parte do tellado porque habrá que renovalo. É de verdad. Como pode haber este tipo de cousas? E iso é verdad, non me estou dicindo na cabeza porque había xente diante que os coitou a vostede decir eso. Tamén creo que a súa voceira dixo outra cousa. Afortunadamente é o máis sentido do que demostrou vostede en ese caso. Por tanto, non é o mismo falar cos veciños que incitar aos veciños. Os veciños tamén nos contan a nos, non se preocupe vostede que eu non estaba ali e, sin embargo, sei non, que vostede dixo eso. E vou dicir unha cousa que isto vale para todos. Vostede está nomeado representante do Concello nun colexio, nunha representación que o grupo de goberno cedeu, como se ven facendo habitualmente, non sempre se fixo igual, porque a min deixaronme sin representación nun momento, pero vostede está representando o Concello nun colexio. E, ojo, non está representando o PP, porque entonces cesámoslo e nombramos a outro, que pode facelo. Está representando o Concello. E vostede vai a un colegio e, en vez de informar do que pasa nos xuntas escolares, a mesa logra a expresión, dos consellos escolares, en vez de informar aí, resulta que vostede se dedica a facer gestións coa xunta para arreglar un problema que surgiu nun dos colegios onde vai usted. E en vez de vir aquí ao Concello, como é a súa obligación, de dicir, oye, no Consello Escolar pasou isto, vostede non informa. Vostede non informa. E ten a obligación de facelo. Don José Luis. A ver, estas cousas, en política hai que tamén saber estar. Non vale só dicir cousas por dicilas. Así que, de verdad, e logo vou dicir outra cousa, mire, se estuvera ben informado, ou se procurara informar antes de dicir o que dice, non diría o que dixo ahora mismo sobre Celso Emilio Ferreiro, ou a travesía que fixemos ali, e unila ca calle Sarria. Non o vera dito. Porque, mire vostede, ese trozo de calle que queda por unir, eses metros, 30, 40, 50 metros que quedan para unir as dúas calles, non o podemos facer. Sabe por qué? Porque eso non é urbanizable. Sabe por qué? Porque cando no ano 2000 se fixo a zona C, a zona D e a zona B, que é a zona B, incluía desde Correos a Celso Emilio Ferreiro incluso un paso subterráneo por debaixo da carretera de Celso Emilio Ferreiro e a vía. E iso abarca hasta Francisco Moure, onde hai unha calleja estreita, Francisco Moure, que creo que é poeta Manuel Antonio, Rúa Poeta Manuel Antonio. Bueno, pues eso ou se desarrolla todo, que por certo, aí non lo deixaron en polígonos para ir por trozos, non, todo un paquete, ou se fai o que se fixo na zona C, ou non se pode facer. Así que non é que tratemos de cousas de verdad. Como se atreve a decir eso? Facemos o que é legal, e iso que estou está apoiando non é legal,
colla usted a norma subsidiaria de planeamento, o que se aprobou cando era gobernado o Partido Popular no ano 2000, e verá como non se pode facer. Verá como non se pode facer. Entende? Para poder facer eso que vostede dice, hai que volver a modificar a norma subsidiaria de planeamento. Ou día que se faga un plan xeral. Pero ahora mismo non se pode. Entón, de verdad, eu recomendo yo, cando vostede interveña, infórmese ben primeiro, porque senón comete estas cousas. E é mellor non as cometer, porque non ten razón. E eu, sinceramente, cando son cuestións menores, me dá igual, pero cando isto é grave, non o podo deixar pasar, igual co que dicía o señor Torres de lo penal. Hombre, incluso podía ser polo civil, pero polo penal, a ver que fixemos nós para ir polo penal, non? Así que, pero vamos a aceptar que fose un error, pero o resto non é error, o resto viña usted a dar con maldad, e cando non vai a dar, pode recibir, cando non vai a dar, pode recibir, e vostede aquí realmente non deu nada, porque a norma é a norma. Estudie usted, verá como chegará á conclusión que hoxe estou dicindo. Bueno, pois nada, rematado o debate, sometemos a votación a resolución das alegacións da Rúa Santiago. Votos a favor de delegar estas alegacións. 10 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, abstencións, 2 abstencións. Queda aprobado, por tanto, a resolución das alegacións da Rúa Santiago. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Municipal Socialista para que o Goberno da Xunta se faga cargo da Unidade Municipal de Drogodependencias. Este punto vamos a debatir acumulado co punto número 12, que é Desperta Monforte, se non estou equivocado, Desperta Monforte, que é a moción para estar tamén aquí como era exactamente, espera, porque non se está mal. Sí, que es lo mismo. Bueno, a moción, o título da moción é porque no orden do día non se corresponde exactamente o título que pon no orden do día co que está na moción. Entón, a moción é psiquiatra e psicólogo, Centro Asistencial Drogodependencias Monforte. Por tanto, é sobre o mismo e, por tanto, vamos a debatir conxuntamente. Cada un exprese como quere, pero debatímoslo conxuntamente e votámoslo por separado. Como se fai moitas veces, cando versa sobre o mismo tema. Se vamos a falar da unidade de drogodependencias, será do mesmo tema, digo eu. Non será temas diferentes. Por lo tanto, dictamen destas dúas puntos, señor secretario. O asunto número 7 é dictaminado favorablemente a proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, 4 abstencións do concelleiro e concelleira do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal de BNG e do concelleiro de Desperta Monforte, do Grupo Mixto, e que se someta a decisión plenaria. E a moción número 12 é favorable a proposta con voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal Desperta Monforte, Grupo Mixto, e 9 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal e do concelleiro do Grupo Municipal Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG que se somete a decisión plenaria. Muchas gracias, señor secretario. Pues ahora tendrá a palabra por un lado a señora Prada, por outro lado don Germán. Cada un deles terá 3 turnos para defender a súa iniciativa e ao mesmo tempo opinar da outra. Así que, doña Gloria, ten usted a palabra. Gracias, presidente. Buenas tardes a todos y a todas. Bueno, en junio del año 2022, la Xunta de Galicia remite a la FEGAN un cronograma con las fechas en las que las unidades asistenciales de drogodependencias, conocidas como UADES, pasarían a ser asumidas por la Consellería a través del Sergas. Bueno, a este proceso se llega después de varias reuniones mantenidas con aquellos concellos que son titulares de unidades de drogodependencia, con el presidente de la FEGAN y después de varias conversaciones con los responsables del Sergas, en concreto con el anterior conselleiro de Sanidad.
Bueno, pues en ese cronograma se reseñaba que en diciembre del 2023 se aprobaría el decreto de transferencia para que en enero del 24 estas UADs fueran asumidas por la Xunta de Galicia, por la Consellería de Sanidad. Bueno, pues después de todo esto no se cumplió nada. Como consecuencia de estos incumplimientos manifiestos y permanentes por parte de la Xunta de Galicia, la FEGAN y los 13 concellos que cuentan con unidades de drogodependencias, entre los que se encuentra Monforte de Lemos, se reúnen para mostrar el malestar unánime por el continuo incumplimiento de la Xunta de Galicia, pese al cumplimiento estricto por parte de los concellos de la remisión de multitud de documentación y de la aceptación de condiciones como era la puesta a disposición a la Xunta de Galicia de los locales donde se encuentran ubicadas estas unidades de drogodependencia. Incumplimientos estos que están afectando negativamente al servicio que se presta en dichos centros y donde los más perjudicados son los usuarios de estas unidades de drogodependencia. A mayores de este incumplimiento manifiesto de la Xunta, esta procede a empeorar el convenio de las UADs, dirigido a cubrir los costes de servicio por parte de los ayuntamientos, donde el importe contemplado en el mismo para la cobertura de los costes del servicio apenas supera los 4 millones de euros, lo que supone que aproximadamente un grado de cobertura del 70% del gasto total de las UADs, siendo en algunos concellos del 50%, como es, por ejemplo, en el caso de Vigo. El otro 50% lo tiene que poner el concello de Vigo, que la propia Xunta de Galicia reconoce como competencia autonómica, pero que finalmente tienen que volver a ser los concellos los que garanticen el servicio con recursos propios. Este nuevo convenio, como digo, empeora las condiciones anteriores, ya que además de seguir sin cubrir el total del costo de las UADs, ahora la Xunta de Galicia pretende diferir el pago en 2 plazos condicionados. Esto supone que Monforte, junto a los 12 ayuntamientos restantes que poseen estas unidades de drogodependencia, no solo tendrían que financiar buena parte de un servicio que es competencia autonómica, sino que también tendrían que esperar más tiempo y realizar 2 justificaciones para poder recibir la cuantía económica desde la Xunta de Galicia. Motivo este por el que los 13 ayuntamientos con UADs decidimos rechazar esta propuesta, porque empeora las condiciones del convenio anterior y así se le trasladó a representantes de la Presidencia Primera y Consellería de Presidencia, Xusticia y Deportes de la Consellería de Sanidad por parte de la delegación de la FEGAN en la reunión de la Comisión de Seguimiento de Convenio. En esta misma reunión, desde la FEGAN, se le trasladó el malestar unánime de los 13 ayuntamientos por el continuo incumplimiento de la Xunta de Galicia de los compromisos adquiridos desde el año 2022. Compromiso que fueron fruto de más de 25 reuniones mantenidas desde la FEGAN con la Consellería de Sanidad y de los 13 ayuntamientos que disponen de UADs y de la resolución aprobada por el Parlamento de Galicia en marzo del año 21, en el que se instaba a la Xunta de Galicia a que acordase con la FEGAN el mecanismo para iniciar el procedimiento e incorporar al Sergas de los profesionales y los servicios sanitarios de salud mental que prestan los servicios dependientes de las administraciones locales para ordenar la atención y que dependan del organismo competente en asistencia sanitaria, que es la Administración Autonómica. Estamos, por tanto, en una situación muy grave y emplazamos al nuevo Gobierno de la Xunta de Galicia a que cumplan los compromisos adquiridos de forma urgente, a fin de garantizar la calidad del servicio que se presta, de forma que los usuarios reciban una atención sanitaria de calidad. Por todo lo expuesto, este Grupo Municipal Socialista solicita a este Pleno de la Corporación a adoptar el siguiente acuerdo: instar a la Xunta de Galicia a que asuma e integre de forma urgente en la Consellería de Sanidad a las
unidades de drogodependencias de Monforte y de los 12 concellos restantes, de acuerdo con los compromisos adquiridos en junio del año 22, en un cronograma que fue proporcionado por la Xunta de Galicia y donde se reflejaba que en enero del 24 estarían ya integradas dichas unidades en la Consellería de Sanidade. Nada más, gracias. Gracias, señora Prada. Don Germán, o seu primeiro turno para a defensa da súa iniciativa e opinar do PSOE. Pero leo a miña iniciativa. De todos é sabido que a Unidade Municipal de Drogodependencia de Monforte de Lemos, que é dependente do noso Concello, leva máis de 3 anos sin cubrir a praza de psiquiatra e que dende este pasado mes de maio acaba de sumarse de psicólogo, xa que recentemente aprobou unha praza do Sergas. A día de hoxe, este centro de traballo non ten nin psiquiatra nin psicólogo, co grave trastorno que iso ten para os usuarios e tamén para o resto de traballadores do centro asistencial. Tamén é de todos coñecido o sistemático incumprimento por parte da Xunta de Galicia de compromiso coa FEGAM para asumir a xestión destes servizos, as sempre recurrentes competencias, que a día de hoxe lle corresponden ao noso Concello. Dende Esperta Monforte demandamos unha rápida solución deste gravísimo problema, tanto para os seus usuarios, adictos ás drogas, ludópatos, fumadores, etc., como para os actuais traballadores. Por anteriormente exposto, instamos ao equipo de goberno, primeiro, a instar a Xunta de Galicia a que asuma a competencia da Unidade Asistencial de Drogodependencia de Monforte de Lemos e, segundo, contratar por parte do Concello de Monforte de Lemos, isto incluíno para que quede claro, o sea, contratar por parte do Concello de Monforte de Lemos a maior brevedade posible un psiquiatra e un psicólogo para a Unidade Asistencial de Drogodependencia do noso Concello. Vale, pódese debatir conxuntamente, por suposto, nós estamos absolutamente a favor de que se a Xunta de Galicia se comprometiu pois, cos 13 concellos a facerse cargo destas competencias, pois que as asuma. O cal non quita que a día de hoxe a responsabilidade de contratar o psicólogo e de contratar o psiquiatra é do Concello de Monforte de Lemos. Digo a día de hoxe. Os da Xunta estarán o facendo fatal, nós non o duvidamos, habrá que decilo 100 veces ou as que sexan, pero o tema é que nos nosos orzamentos temos unha parte independente, o organismo autónomo de drogodependencia. Iso é do equipo de goberno. A RPT, tamén, cando se fixo, vostedes incluíron iso. Entonces, si vostedes incluen iso, é que vostedes son os que teñen a competencia. Si vostedes teñen a competencia, eu non dubido que traigan unha moción que os que queiramos vamos a apoiarla. Eu xa digo abertamente que Esperta Monforte, por suposto, vai a apoiar, pero temos outro problema, aparte, o sea, eso será unha guerra que teñen vostedes ca Xunta de Galicia, que non lles fai caso, pero o que temos que facer nós como Concello de Monforte de Lemos é dotar de un psiquiatra e un psicólogo a ese centro, a esa unidade asistencial de drogodependencias. E por eso traíamos unha moción de psiquiatra e psicólogo Centro Asistencial de Drogodependencia. E máis nada, gracias. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio. No, perdón, este é o señor Luaces. Sí, moi boas noites. Bueno, pois, dende o BNG, o noso compromiso coa saúde mental é innegable. Xa trouxemos en pasado pleno o tema do psiquiatra no hospital. Xa, bueno, imos votar a favor, evidentemente, porque entendemos que é unha competencia, xa vendo o acordo que se firma en 2022, competencia da Xunta. Nada, recordar que unha cousa que para nos parece un drama, que Galicia rexistra a segunda maior taxa de suicidios do Estado, 331 en 2021. O cal, bueno, animamos a que de verdade tomen cartas no asunto e intenten solucionar o problema canto antes debido ao perfil de usuarios que visitan estes centros. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, este punto creo que doña María... ¿Perdón? Cati, sí. Sí. Moitas gracias. Bueno, antes de entrar no punto, teme que permitir, de igual modo que vostede tamén a veces fai abuso do que dice a lei, de que iso lle permite aclarar os puntos que se debaten e fala de outras cousas, creo que o que dixo do Consello Escolar, aunque ten razón, teño que dar a razón, señor alcalde, porque é verdad, e aí foi un error non só do meu compañeiro, tamén meu como portavoz do partido, que teño máis experiencia que el, que se incorporou agora,
creo que non é un tema tampouco para falar desa maneira aquí nun pleno. Debería de habernos chamado con anterioridade e falar as cousas. Nós non caímos neso, disculpamos, pero ten razón. Agora, falalo nun pleno, nun asunto, nun debate que non ten nada que ver, pareceme que está fora de lugar. O mesmo que falar de dimes e diretes. Dimes e diretes, o que dice a calle, a xente, o que rumorea a xente, do que dice José Luis. A mí tamén me chegan moitas cousas as que dice vostede. E nunca as poño aquí de manifiesto. Entonces, entrando xa na moción, porque entendo que é o que teño que centrarme, ben, por un lado, que gustaríame falar do tema do déficit de psiquiatras que existen, que é un auténtico drama. Creo que é un tema que xa recurrente, que falamos aquí en diferentes ocasións, como pasa con outras especialidades, pero estamos a sufrir o tema de psiquiatría aquí na nosa comarca. Tamén, polo tanto, afecta a unidade de drogodependencias. Así que, do mesmo modo que o Concello lle está costando atopar, e non teño ben o... do mesmo modo que o Concello lle está costando atopar un psiquiatra, tamén hai esas dificultades, por suposto, nos Sergas, non? Non podemos esquecer que desde o Hospital Comarcal se estivo dando apoio á unidade de drogodependencias de Monforte de Lemos. É algo normal, tendo en conta que ninguén nega que efectivamente o Concello está asumindo unha competencia da Xunta de Galicia, que é unha competencia absolutamente sanitaria, o que está pasando, o que se trata agora na unidade de drogodependencias. Sí que me gustaría aclarar o que está facendo os Sergas actualmente co tema que hai, con esa gravedade que hai de falta de psiquiatría. A día de hoxe está sen cerrar o proceso selectivo extraordinario para coberturas en áreas de difícil cobertura, co cal se podería dar cobertura a unha das plazas que hai libres no noso hospital. Non se pode deixar de mencionar que as urxencias psiquiátricas e as vías rápidas se están trasladando ao ULA, do mesmo modo que de maneira temporal a pacientes da zona sur tamén se están atendendo no ULA por orden de prioridade asistencial. E se está traballando arreo desde este hospital para que se poida atender a nivel tamén aquí na comarca un psiquiatra desde o ULA, como se fan noutras especialidades. Esto, a pesar de que se critica enormemente por parte dos outros grupos políticos o que Monforte deixara de ser distrito propio e forme parte da área integrada, gracias a eso, a que hai unha área integrada, podemos facer uso dos recursos que hai no ULA. Por lo tanto, hai que poñer en valor tamén esa área integrada. En canto a eso que solicitan, de que se cumplan esos compromisos de que a unidade de drogodependencias forme parte da Consellería de Sanidade e que deixe de ser unha gestión municipal, nós vamos a votar en contra, pero non porque non estemos a favor do que dicen. De igual forma que o equipo de goberno moitas veces nos votan en contra porque dicen que xa están traballando nelo, pois nos igual a Xunta de Galicia está traballando nelo tamén. A Xunta de Galicia efectivamente confirmou nun convenio coa FEGAM que efectivamente asume ese compromiso de ter como competencia propia e non os concellos a gestión das unidades de drogodependencias, que ao final é un recoñecemento que se fai sempre que hai reunións entre a FEGAM e a Xunta de Galicia de que efectivamente hai unha competencia impropia. O que pasa é que en esas negociacións recentemente solicitouse novamente unha información do personal que hai, en concreto 26 de abril de 2024, solicitaronse informes do personal que hai nas unidades de drogodependencias e tamén dos recursos materiais, porque non é sinxelo nin é de forma inmediata. Hai persoal médico sen MIR e psicólogos non clínicos para os que non existe categoría laboral nos Sergas, por exemplo. Por lo tanto, esa asunción de esa competencia non é tan fácil como se pensa. O que si é certo e o que se compromete a Xunta de Galicia, o que está facendo desde fai tempo e desde sempre, é otorgar de todos os recursos económicos posibles para que funcionen esas unidades de drogodependencias, como se financia cun convenio anual de 4 millóns de euros. Por lo tanto, o noso voto é en contra, pero basicamente porque xa se está traballando nelo e porque efectivamente desde a Xunta de Galicia si asumen que se debe de chegar a un acordo para retomar esa competencia de drogodependencias. Nada máis, moitas gracias. Gracias, doña Cati. Segundo turno para doña Gloria. Gracias, presidente. Voy a contestarle a usted, doña Cati. Mire,
Esto es un aviso, lo que acaba de hacer el alcalde, para todos los representantes municipales que están en órganos educativos. Y lo hacemos públicamente para no tener problemas. Lo que es de gravedad absoluta es que este alcalde se entere el otro día, porque así se lo transmitieron unos padres. Eso no puede ser. Y lo que no puede manifestar es un representante político en ese consejo de que va a hacer todas las gestiones posibles en la Xunta para que esto se subsane. Yo me parece muy bien que ustedes hagan lo que les corresponda y lo que quieran, pero ustedes son representantes del ayuntamiento en ese consejo escolar. Creo que lo más normal es, si no pueden hablar con el alcalde en ese momento, pues que me lo transmiten a mí o cualquier otro miembro del equipo de gobierno. Eso es inaceptable. Por ese motivo lo hacemos, ¿vale? Y porque esto no es un problema de ayer. Esto, según parece, ya lleva bastante tiempo este problema y nosotros lo desconocíamos. Entonces, lo dice el alcalde públicamente para que todos aquellos representantes que están en un órgano en el que se manifestó que iban ustedes a estar representados, que por lo menos se lo comunican al alcalde. Bueno, y en cuanto a lo otro, doña Katy, la Xunta no está haciendo nada. Mire, Santiago de Compostela, 10 de junio del 24. Desde que entra el gobierno es la primera vez que el presidente de la Xunta reciba al presidente de la FEGAN. Y le contesta en términos de que el presidente de la Xunta ve que es verdad, que tiene razón, que la FEGAN, bueno, pues habla de los ayuntamientos, el tema del SAF, de drogodependencias, y que, bueno, va a retomar el cumplimiento de los calendarios. Este es el calendario que mandó el consejero de Sanidad, el señor Comesaña, a la FEGAN. Bueno, pues de esas reuniones en las que en el año 2024 se iba a asumir drogodependencias, no le hicieron nada de nada. Y no estamos en ninguna guerra, don Germán, con la Xunta de Galicia, porque ninguno de los 12 concellos de diferente color político creo que no estará también en una guerra. Estamos reclamando una competencia que nos es impropia, que la asuma la Xunta de Galicia, que asuma al personal sanitario. Para eso nosotros mandamos toda la documentación que en su momento nos requirieron, de forma urgente y rápida. El alcalde decidió que nosotros seguiríamos alquilando ese local y pondríamos a disposición del Sergas toda la infraestructura que tenemos para que se siga dando el servicio correspondiente de la UAD. Usted sabe, don Germán, que si el Sergas tiene problemas para contratar, según dice doña Katy, a profesionales sanitarios y ahora mismo de enfermedades mentales, imagínese los problemas que puede tener un concello, que se pagan muchísimo menos que se pagan en el Sergas, y que la carrera profesional no es la misma que en el Sergas. Gracias. Vale, continúe. Ten un turno de peche despois. Don Germán, segundo turno. Sí, bueno, non sei se utilizar o de guerra está ben ou mal. Guerra, quero dicir, unha batalla que teñen aí vostedes, non é que sea tema belicista. O mesmo que non estou de acordo con que digan que van a votar en contra dende o PP, o sea, que non van a votar a favor desto porque están traballando en elo. Pois entonces o que terían que facer é axudar, votar a favor desto, de instar a Xunta de Galicia, porque efectivamente, ainda que vostedes sexen o PP, a Xunta de Galicia en este tema non o está facendo ben. Son unhas competencias que eles mesmos recoñecen que son súas, e como mínimo pois deberíamos ir todos a unha. E a maiores estamos falando que teñen un presuposto de 13.257 millóns de euros. Eu non digo que se teñan que gastar todos, ni moito menos en esas cousas, pero claro, se a Xunta de Galicia non é quen de contratar psiquiatras ou psicólogos, bueno, pois efectivamente podemos ter un problema os dos concellos, etc. Reitero, eu non digo que se teña que facer dunha maneira ou de outra. Eu, desde Desperta Monforte, o único que pedimos é que a maior brevedade posible se faga o posible para subsanar este tema, porque o mismo que é indecente que a Xunta de Galicia non faga nada e que a xente que teña que ir ao psiquiatra, pois que teña que ir a Lugo ou que teña que ir a calquer outro sitio, e os que o padecemos ou os que en su momento tuvemos problemas con eso, pois sínteste absolutamente fora de lugar, pois hai uns atrasos grandísimos, a xente está sin ver, é un problema gravísimo e cada vez máis grave. Entonces, o que temos que facer é
tomar moi en serio todos estes temas, e nós o único que facemos é seguir insistindo en que temos que instarlle a Xunta de Galicia, pero o Concello, fora deso, ou a maiores deso, o que ten que seguir facendo é intentar contratar un psiquiatra. Estarán conmigo que 3 anos é moitísimo tempo, porque nós en 3 anos xa fixemos a zona C, xa tuvemos presupuestos de 14 millóns de euros e 14 millóns de euros. Entonces, hai algunhas cousas que sí que parece ser que se poden facer. A min extrañame moito que este goberno non sea quen, si é capaz de facer unha obra de 1 millón de euros na zona C, será capaz de contratar un psiquiatra. O mellor hai unhas prioridades. Entonces, volvemos ao tema das prioridades. Pois o mellor non é tan prioritario algo que están facendo ahora de casi 300.000 euros, é máis prioritario isto. Entonces, nos metémonos con esas cousas e traemos aquí. Estamos absolutamente a favor de que se a Xunta de Galicia se ten que poñer as pilas, e ademais, se a Xunta de Galicia está mareando esos 13 concellos, bueno, pois habrá que seguir insistindo ou o que sexa. E repito, digo sempre, e o mellor, vostedes, do equipo de goberno, ten un turno de peche. Señor Laces. Sí, bueno, falaba dona Cati de que hai un problema de psiquiatras, psicólogos, que non hai. Sí que hai. Vostede vai a unha clínica privada, pague, hai psiquiatras. Claro, o que hai que darlle condicións, pagarlle como se corresponde. Bueno, vaya a unha clínica privada, pague, xa para como non lle van faltar donde atopalos. Despois, pero é que a saúde mental non pode depender dos cartos que teñas na túa conta bancaria, porque hai moita xente que non ten para poder pagar ese tipo de esa atención, vale. Despois tamén falaba de que dende o hospital se lle daba apoio á unidade de drogodependencia. Agora xa pouco apoio poden dar, non se poden apoiar a si mesmos, non teñen psiquiatra no hospital. O mellor, esa sobresaturación de traballo fai que se queiran marchar os psiquiatras do hospital de Monforte. Que se pode recibir apoio dende ULA. Para unha persona que ten unha enfermidade mental non vale que un día o atenda un, que outro día o atenda outro, non vale ler nun informe, tens que coñecer a persona, non vale recibir un apoio do ULA, que veña un psiquiatra determinados días. Claro, ahora falaba de que si a área sanitaria, o perder a área sanitaria Monforte, pois agora temos a sorte de poder recibir apoios do ULA. Antes os apoios non nos facía falta pedilos porque tiñamos os nosos propios recursos, entonces eso non é a solución. E dijo, estamos trabajando en ello, moi ben, como decía o señor José Luis, e previamente el señor Aznar, ¿no? Así con acento de Texas. Despois, con respecto ao do Colexio Agándara, se me permiten, aquí nos presentamos unha solución cando dixemos que nos 4 anos anteriores non asistiu ninguén do Partido Popular ao Consello escolar. Entón, bueno, nos non temos representación en ningún colexio. Esa era unha posible solución a eso. Bueno, sí, perdón, don Emilio. Vale, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Sí, yo fui clara ya en mi primer turno, no tengo nada más que decir. Gracias. Muy bien, gracias por anuncio turno. Turno de peche, doña Gloria. Gracias, presidente. Don Germán, la palabra guerra la utilizó usted, no la utilicé yo. Yo le contesté porque usted la había utilizado. Mire, iniciamos 2 procesos selectivos para la contratación de un psiquiatra. Uno quedó desierto y en el segundo tuvimos que pedir la autorización a la Xunta para que nos dejara contratar a un médico con especialidad en drogodependencias. Y sí que lo hicieron. También se presentó una persona y renunció. Ahora mismo no tenemos a un psicólogo y lo que hicimos fue convocar un proceso selectivo. Me parece que en breve tiempo procederemos, si surge, si nadie lo rechaza, procederemos a contratar. Dese de cuenta que somos de los 13 el único concello de Galicia que estabilizó al personal de drogodependencias. Ningún concello de los 12 que le mencionó lo hizo. Creo que nuestra involucración con el servicio de drogodependencias y con los usuarios queda claramente demostrado. Doña Cati, no se está haciendo nada. No tenemos psiquiatra, como le dijo el señor Luaces, en el hospital comarcal. Eso provoca que tengamos que derivar a todos los pacientes a Lugo, con una lista de espera impresionante. Teniendo en cuenta que las condiciones de la unidad de drogodependencia, tanto de los psiquiatras como de los psicólogos, es muy complicada, porque encima coincide que Monforte es el único concello que tiene 2 áreas sanitarias que atender.
la del barco de Valdeorras que pertenece a Ourense y la de Monforte, y lo que supone que nuestros psicólogos y psiquiatras tengan que acudir 1 o 2 días a estas localidades. Por ese motivo, don Germán, es tan difícil conseguir que un psiquiatra o un psicólogo quieran acceder a las plazas de Monforte. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, doña Gloria. Señor don Germán, turno de peche. Si nada, entendo que votarán a favor da miña moción, polo que lle dou as gracias anticipadamente. E despois, xa fora desto, se me permiten tamén, porque eu tamén estou nun consello escolar, como vexo que están falando deso, se me permite, señor alcalde, porque eu tamén teño que recoñecer, falaronme un día dun tema dunhas canastas, eu trouxenlo aquí, metino por rexistro, dixeronme que non había cartas, que non era a súa competencia, eu busquei unhas canastas que están chegando. Entonces, quero dicir que espero que eso non sexa ningún problema para este equipo de goberno. Este equipo de goberno dixo que non había canastas para Infanta Elena, eu fixe unhas chamadas, conseguín unha, e agora creo que vou conseguir outra en xaneiro. Espero que eso que lles guste, porque estamos traballando, e ademais, eu fixen de correa de transmisión, porque eso falouse nun consello escolar, e eu trouxeno aquí e metino por rexistro como me mandaron, e vostedes cando me contestaron que non há lugar, pois fixemos outro tema. Entón eu espero que eso non sexa ningunha cousa impropia da xestión, porque nós non falamos, pois se a impropia, pido disculpas desde aquí, pero unha delas xa está aquí, entón, bueno, pois pero as canastas que veñen, quero decir, a segunda sigo a pedindo. Entón, gustaríame que me aclararan, porque senón tamén estou incurrindo eu nunha cousa que non se pode facer, claro. Gracias. Moitas gracias. Pois mire, don Germán, pois está usted facendo mal, porque o que se lle dixo aquí non era que non as canastas. Non, aquí o que se dice é que non é unha competencia municipal, e evidentemente, se non é competencia municipal, non o vamos a facer. Así de claro, don Germán, é que non se poden confundir as cousas. Por lo tanto, se é unha competencia da Xunta, os temas estruturales son da Xunta. Outra cousa é se unha canasta se rompa a rede, o mantenimiento o fai o Concello. Pero a canasta é algo estrutural, non é unha cosita... En fin, por lo tanto, usted o que ten que fazer é trasladar as cuestións que se plantean no Consello Escolar, e logo xa o Concello verá se se pode facer ou non se pode facer. Iso é o que ten que facer vostede. O resto, bueno, pois estará vostede facendo o que queira, pero de logo representando o Concello non, porque nadie lle deu esa atribución. Representando o Concello non. Pero claro, se está facendo vostede cousas impropias nun representante municipal, pois, hombre, usted mismo, Usted mismo. Bien, rematado o debate de ambos puntos, sometemos a votación, empezando polo punto número 7, que é a moción do Grupo Municipal Socialistas para que o Goberno da Xunta se faga cargo da UAD de Monforte de Lemos. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra. 4 votos en contra do Grupo Popular. Sometemos agora a votación o punto número 12, que é unha moción de Desperta Monforte en relación coa contratación de un psiquiatra ou un psicólogo para o Centro de Drogodependencias. Votos a favor. 13 votos a favor, votos en contra, 4 votos en contra, non hai abstencións. Queda, por tanto, aprobada tamén o punto número 12. Pasamos agora ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Municipal Popular de modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles para contribuir á reducción de despoboamento no rural. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular e 8 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Desperta Monforte, Grupo Mixto, que se somete a decisión plenaria. Muchas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra don Emilio Iván. Boa tarde de novo.
Todos somos conscientes da perda poblacional no noso concello. Nos últimos 23 anos, Monforte sufriu unha perda de población do 7,5%, moi superior ao 4% da media galega, según datos do INE. O máis significativo desta perda é que foi exclusivamente nas parroquias rurais. De 3.700 veciños no ano 2000, as parroquias pasaron a 2.285. É dicir, 1.460 veciños menos, unha perda de casi o 40%, que contrasta coa perda de población na zona urbana, onde solamente entre eses 2 anos comparativos só se perderon 2 persoas menos. A perda poblacional no rural trae consigo por moitos problemas, como todos sabemos. En grandes liñas podemos referirnos ao avellentamento poblacional, a perda de servicios básicos, desertización do rural entendendo como tal o abandono de cultivos, incendios e, consecuentemente, a degradación ambiental que todo elo pode conlevar. No rural, os servicios non son os mesmos que na cidade. Carécese de saneamento na meirande parte das parroquias, a recollida de basura non é diaria, a limpeza e mantemento reviaria tampouco é tan frecuente como nas cidades. O rural tampouco é alleo a que cada vez os preços dos servicios básicos son máis elevados, a luz é máis cara, a gas, a telefonía, mesmo o recibo de auga e da basura tamén sobe. Isto constitúe un agravante cando a maioría dos habitantes das nosas parroquias son maiores e xeralmente xente con rendas baixas porque soen ser maioritariamente xubilados do sector agrario. Intentar revertir o abandono do rural é unha competencia de todas as administracións, tanto dende a Administración Xeral do Estado como dende a Xunta, establecense medidas e programas para mitigar o despoboamento rural. Dende a Administración local, e concretamente desde o Concello, non deberíamos ser menos. Considerando que o texto refundido da Lei de Facendas Locales establece que se poden elaborar, se poden facer bonificacións potestativas, como así o indica o artículo 74, onde dice que as ordenanzas fiscales poderán regular unha bonificación de hasta o 90% da cuota íntegra do imposto a favor dos benes inmuebles urbanos ubicados en áreas ou zonas do municipio que, conforme a legislación ou planeamento urbanístico, correspondan a asentamentos de población singularizados por a súa vinculación ou preeminencia de actividade primaria de carácter agrícola, gandeiro, forestal, pesqueiro ou análogo, e que dispoñan de un desnivel de servicios de competencia municipal, infraestructuras e equipamento colectivo inferior ao existente en áreas ou zonas consolidadas do municipio, sempre que as súas características económicas aconsellen esta especial protección. As características peculiares e ámbito dos núcleos de población, áreas ou zonas, así como as tipoloxías das construcións e usos do suelo necesarios para a aplicación desa bonificación e a súa duración contida anual e demais aspectos sustantivos e formales se especificarán en esa ordenanza fiscal. Isto que recolle no artículo 74. Considerando que a nosa ordenanza municipal establece que o tipo de gravame do imposto sobre bens inmóveis aplicable pois é o que recollo aí nesa moción, o tipo de gravame do 0,6% para bens inmóveis de naturaleza urbana e de rústica o 0,38, e que nela non se considera, dentro das bonificacións que establece, non hai ninguna que favoreza de alguma maneira a actividade e a conservación da población do rural, pois este grupo propón establecer unha bonificación na cota de imposto de bens inmóveis de naturaleza urbana no rural para deste xeito actuar sobre 2 obxectivos. Un deles é mellorar a situación económica das persoas que viven no rural, contribuindo desta maneira a reducir o seu poder adquisitivo, e por outra frenar o descenso poblacional no rural ou poder actuar esta bonificación como un reclamo para que máis persoas teñan a súa residencia habitual neste ámbito rural. Por todo o anterior, o Grupo Municipal eleva a pleno a adopción do seguinte acordo. Coa finalidade de contribuir á reducción do despoboamento no rural, modificar a ordenanza fiscal establecendo unha bonificación do 50% na cota íntegra do imposto de bens inmuebles para aqueles inmuebles de naturaleza urbana ubicados nas parroquias do Concello de Monforte, e sempre que o inmueble constitúa a vivenda habitual do suxeito pasivo do mesmo. Entenderase por vivenda habitual a efectos desta bonificación aquela que figure como domicilio do suxeito pasivo do padrón de habitantes. Nada máis. Moitas gracias, don Germán. Pois moi brevemente, nos vámonos a abster porque creemos que seguiremos traendo o tema da baixada do IBI xeral e máis nada, gracias. Moitas gracias, don Emilio. Grazas. Ben, vamos a ver. É certo todo o que vostede estuvo contando na exposición de motivos, na propia iniciativa, na propia exposición de motivos, vostede se contesta o que se debe de facer. A falta de servicios, a falta de oportunidades a nivel, falando de servicios, saneamento, ainda temos hoxe algunha parroquia en Monforte sin auga,
O saneamento sabemos que é complexo, pero tampouco temen. Pero tamén pon de manifesto, tal como dice vostede hoxe aquí, a 24 de xuño de 2024, que a pasada legislatura foi un fracaso, esa legislatura do rural. Foi un fracaso, porque non se paliou ningún dos problemas, máis alá de que se poda levar fibra nunhas parroquias, non se paliou o gran reto que temos que participamos en política en todos os ámbitos de aquí para diante, que é o reto demográfico. E non hai nin o máis mínimo interés de quen ten competencias en isto mudalo. Vémolo, pois, co tema de Altri, vémolo, eu estou incluso esta semana vendo, a pasada semana, un anuncio que fixe a Xunta da Vivenda, e ao parecer só chegou a acordos cos 7 grandes cidades de Galicia. O resto non conta, polo tanto, máis unha traba para iso. E vostede non ten a culpa disso, evidentemente, pero sí defende a organización política que está gobernando a Xunta, que é quen ten competencias. Que o Concello pode facer algo? Claro que sí, evidentemente. Ahora ben, innumerables veces traemos aquí iniciativas para dotar a unha parroquia de auga, asfaltar un camiño e demais, e iso pagase con impostos. E nosotros somos máis de que os impostos que se recaudan no entorno rural revirtan no entorno rural. E é verdad que podemos ter, estamos de acordo en darlle bonificacións a aquelas inmobles que traballen na agricultura, na gandería e demais, porque creemos que é algo que hai que facelo, axudarlle ao entorno rural. E do Concello tamén podemos facer algo. Ahora ben, cando falamos, podemos caer nunha incongruencia. Se moitas veces, eu teño dito aquí, somos igual os veciños de Moreda, de Caneda, os de Rozavales, temos os mesmos dereitos que os veciños do Cardenal, pero tamén temos as mesmas obrigas. Temos que ser conscientes diso tamén. E claro que podemos axudar e colaborar e demais, pero tamén temos outra cousa. Moitas veces, hai moitas, si eu entendo a vostede o que pongo aquí, ese domicilio, digamos, onde vive a familia, ese primeiro domicilio. Pero isto non sei hasta que punto encaixa administrativamente, porque despois moitas das casas que se non teñen un custe, pois podemos dicir, na práctica, porque isto na teórica é outra cousa, pero na práctica hai que verlo de outro xeito, como a min eu non pago nada por esa casa, deixo que caiga e que morra. Cando se realmente nos custa cartos, o mellor tamén facemos unha chamada a poñela no mercado da vivenda, a poder alugala ou demais, porque é tamén a outra parte que hai que mirar as cousas, que non quero decir que sexa a única nin a que valga. Por lo tanto, nós non vamos a apoiar esta iniciativa de principio, porque, claro, a iniciativa, a exposición de motivos, é facerse un pouco trampas ao solitario, porque cando se fala de que unha modificación ordenada da fiscal reguladora do imposto sobre bens inmuebles para contribuir á reducción do exponente rural, sabemos que, bueno, aos inmuebles estamos falando de edificacións, porque o resto de fincas pagan o 0,38, que non son de natureza, como di vostede na iniciativa, non son de natureza urbana. Por lo tanto, tamén, como apuntou antes don Germán, sí, somos partidarios tamén de reducir o IBI a nivel xeral, e non reducirlo dunha forma, digamos, por quedar ben ou populista, non, teñemos dito aquí máis dunha vez, mentras se reduzca a cuantía económica, a cantidad económica que vai asociada, digamos, ao remanente de tesorería que vayamos incorporando, pois que se somos os veciños de Monforte, que se remanentes de tesorería, fomos os monfortinos, que non foi o equipo de goberno, nin o alcalde, nin eu, que han dixo de aforrar, senón que ven pro que ven dado, e fomos os veciños que aforramos en infraestructuras, en inversións e demais. E eses remanentes, pois que se tamén repercutan no bolsillo dos cidadáns, que foron eles que aforraron dos seus impostos. Por lo tanto, somos máis partidarios de que se reinvirta o que se genera no entorno rural, que se reinvirta nese entorno rural, que valga de algo, e tamén, ahora, no próximo mes de setembro ou outubro, aventuramos que se abrirán as ordenanzas fiscais do próximo ano, pois aí traballaremos. Máis nada, gracias. Moitas gracias.
Don Emilio, y en este caso tenga palabra el señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Don Iván, verdaderamente, después de 2 legislaturas del rural, ha venido usted a descubrir finalmente la solución para el despoblamiento del rural, que es el ahorro del impuesto que nos plantea aquí. La cosa tiene tela, pero vamos a ir poco a poco porque tiene tela. Mire, vamos a empezar. Vamos a decir esta exposición sin dejar de recordar que la pérdida de la población del rural viene de los años 90. Por tanto, sería difícil buscar responsabilidades en un equipo de gobierno como el actual, sobre todo si tenemos en cuenta que llevamos 2 años creciendo en población. Sin duda, si alguien conoce otra explicación alternativa que la diga, pero yo creo que sin duda debido a la buena marcha del ayuntamiento en todos los aspectos de la vida social, económica, industrial, infraestructuras, medio ambiente y otras. Convendrá conmigo que el dato más palpable de la pérdida de población, que se inició en los años 90, tuvo lugar en el año 1929, cuando la bajada de concejales, la bajada de población nos llevó de 21 a 17 concejales, curiosamente, cuando gobernaba el Partido Popular. Y ahora ya sí que tengo que decirle que usted compara datos que no son comparables, concejal. Calcular la bajada de la población de Monforte tomando como referencia la media de Galicia, cuando menos, en la costa sabemos que aumentó. Por lo tanto, es incomparable. Estaría bien si usted comparara con la media del interior global de Galicia. Ahí podríamos hablar de cifras mínimamente reales. Pero lo que yo quiero es plantear una cuestión, una pregunta, y me gustaría que me la respondiera. ¿Usted se ha molestado en contabilizar a cuánto asciende en cifras el ahorro que supone la rebaja que pide? Eche cuenta, señor concejal. Me gustaría que me lo respondiera. Mire, en relación con lo que usted define como grandes líneas podemos estar de acuerdo, pero no son en ningún caso imputables a la actividad municipal, como son los costes de la luz, del agua, del gas, la telefonía, etcétera, etcétera, etcétera. Todos esos recibitos que nos llegan a todos los meses. Los servicios municipales en el rural son más baratos. Prueba de ello es que el IBI o la basura, por ejemplo, son más baratos. En cuanto a responsabilidades, bien podemos poner un plano semejante a que en las competencias que nosotros tenemos, esas competencias y las que no tenemos. El IBI rural en Monforte es el 38%, más barato en el rural que en el urbano. Aquellos inmuebles rústicos cuya cuota no sea de 3 euros no se cobran, y de esas, don Iván, hay muchas. ¿Usted cree realmente que una bonificación del 50% como propone va a hacer aumentar la población en el rural? ¿En serio? Fíjese usted, si comparamos el gravamen de nuestro IBI rústico con los ayuntamientos no solo de la comarca, sino también de la provincia y ayuntamientos del resto de Galicia, comprobará que el nuestro es el más bajo. Pero voy a poner unos ejemplos que la traen directamente como miembro del Partido Popular. Chantada, 0,40%, Pantón, 0,49%, Puebla de Brollón, 0,90%, Quiroga, 0,60%, Ribas de Sil, 0,65%, Sarria, 0,63%, Sober, 0,48%. Bastante, el que menos 10 puntos por encima del nuestro. Yo entiendo que usted, como concejal de Monforte, haga estas propuestas en Monforte, pero a mí me gustaría que a sus colegas del Partido Popular le dijese que bonificaran el IBI en el rural y que además con eso iba usted a llenar el campo de gente. Yo creo, don Iván, que primero a ver lo que opinaban y luego a ver cuánta gente se iba a vivir ahí. Con todo respeto, tengo que decirle que lo que usted propone no es ninguna solución para el despoblamiento rural, porque quien puede tomar medidas eficaces es la Xunta de Galicia en un plan global. Si tuviera conocimiento, si tuviera un compromiso firme y serio con el rural. Y le vuelvo a reiterar mi pregunta, ¿usted verdaderamente ha echado cuentas de a cuánto asciende ese ahorro con el que pretende usted repoblar el rural? Eso es todo de momento, luego seguiremos con más. Gracias, señor Torres. Don Iván. Eu tamén lle faría unha pregunta, señor Torres. Vostede leu o que se solicita na moción. Dícese unha rebaixa do 50% para aqueles inmobles de naturaleza urbana. Eu, por o que me estuvo comentando aí, fala usted de rústica, de que está falando referindo ao imposto de bens inmobles de rústica, que é o que teñen un 0,38%, pero en urbana teñen un 0,60%, como por encima de moitos outros concellos. Vamos a repetir o que me estaba contando, estáse referindo a bienes de naturaleza rústica, e eu estou me remitindo a bienes de naturaleza urbana ubicados no rural. Dice si eso vai a compensar de alguna maneira a situación económica. A situación económica non, pero unha ventaxa é porque, a ver, solo a subida dos servicios, xa solo os servicios que subiu o Concello, basura, o sea, limpeza, bueno, saneamento xa non, solo hai unhas pequenas, un poucas parroquias, e o abastecemento de auga, solamente a subida, o sea, a baixada que pode facer o bonificar ese IVA xa vai a compensar a subida que tivo, porque subida houve, polo menos
os recibos de xente que vive no rural son máis elevados este ano que no ano anterior. Dice unha solución definitiva. Usted cree que vai solucionar? Vamos a ver, é que solucións definitivas nadie ten aquí a varita mágica de todo, e isto ven un pouco a contestar o que están dicindo os dos grupos que falaron. Dice que, claro, as políticas de desenvolvemento co tempo que se leva. Vostedes estuveron tamén gobernando na Xunta durante 2 anos, un bipartito con competencias no rural, e non digo os 2 xuntos, 4 anos, pero bueno, se estuveron gobernando e despois deixaron de gobernar, tamén por algo sería, non? Fala de as competencias de servicios, que hai que facer servicios, claro, pero que as competencias dos servicios en parte deste abastecemento de auga, saneamento, limpeza son servicios que son competencia municipal. Volvemos ao mismo. Decían tamén, cada vez vive menos xente. O grupo, vostede, señor Emilio, decía de que, claro, o que había que facer era revertir o que se cobraba no rural, revertirlo en políticas do rural, o sea, que o Concello que revertira, pero vamos a ver, se estamos dicindo que cada vez vive menos xente no rural, a pouca que queda, que nos vai a revertir? Se cada vez queda menos, se estamos dicindo que nos últimos 20 anos se perdeu o 40% do que había neste Concello. E, bueno, nada máis, simplemente, bueno, como resumen, por decir que, a ver, a todos se nos encha a boca con medidas de desenvolvemento rural, pero as políticas de desenvolvemento rural, o problema da España vaciada, que non é un problema solo do centro de Galicia, a calquera nas diferentes comunidades autónomas gobernadas por diferentes equipos e diferentes pensamentos políticos, o problema está aí, o problema é grave, e isto simplemente é para que este Concello contribúa con un graíño máis para intentar solventar ou revertir esa situación. Nada máis por a miña parte. Gracias, don Germán. Renuncio ao turno. Don Emilio. Sí, brevemente, precisamente, que revertir na xente que queda, non, queremos que veña máis xente, é complicado. Eu tiña a teoría miña personal, e digo aquí personal, de que o despoboamento no rural e o que está facendo, a veces tiña unha teoría de que é dunha forma igual moi forte, deliberada. A veces tiña a sensación de que, porque claro, non é o mismo dar todos os servicios de recollida de lixo, de agua, de saneamento e demais, nunha urbe que acolla a 300.000 personas, a 500.000 personas, que sea diseminado. Galicia temos o maior número de núcleos rurais do Estado español, e iso non, o de Europa, e iso non interesa, e é moi fácil. Nosotros queremos vivir como éramos, non que nos impoñan as novas como temos que ser. E isto, xa aquí, xa tiña apuntado na outra iniciativa que traen vostedes, para fixar poboación no rural ou en Monforte, a poboación que fala que ven na outra iniciativa, igual ten máis que ver que haxa pediatras, que haxa autobuses, que haxa médicos, que haxa escolas a un certo diámetro, eso igual ten máis que ver que a propia rebaixa do IBI, que todo axuda, evidentemente, pero creo que a cousa é máis importante do que ser unha iniciativa para intentar facer de gaste político, además, vais a miña humilde opinión. Nos xa anunciamos que non vamos a apoyala, porque creemos que no sistema que estamos, que se necesita pois digamos, cobrar impostos para depois revertir, porque senón somos poucos e moito menos diñeiro entrar nas arcas, pero tamén con iso que falei antes, como un domicilio de pagar unha casa, unha tasa, pagar outra, hasta que punto técnicamente pois que todo é posible, evidentemente, entra dentro dun amparo legal, porque despois sabemos todos que moitas das vivendas, tristemente, que hai no entorno rural, pois a xente non está aquí, e vive fora. E de facer unha vivenda de primeiro unha persona que sexa a primeira vivenda, e depois todo ten o seu intríngulis. Por lo tanto, como dixen antes, eu quero ser dunha parroquia e ter os mesmos direitos que teñen no centro do pueblo, e tamén ter as mesmas obrigas, pois tamén hai un acerto, temos unha ventaxa os que viven no rural enorme. Moitas gracias.
Don Emilio. Señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Pues no me ha contestado. No sé si es que no lo sabe o no se atreve a decirlo. Es más, lo que sí me ha contestado, pues claro que sí que dice usted de naturaleza urbana, porque ha reducido todavía mucho más los beneficiarios. Y la cantidad es bastante más ridícula todavía. Pero eso, de números ya hablaremos. Mire, don Iván, el rural se fomenta en primer lugar creyendo en él, con políticas que incentiven y ayuden a la creación de empresas, desarrollo, aumento de competitividad de las explotaciones, especialmente aquellas lideradas por nuevos agricultores, servicios, sanidad, educación, dotando a las zonas rurales de servicios que las hagan más atractivas, sobre todo para la población nueva, posibilidades de empleo, apoyo a las pequeñas explotaciones. Dice, y todo ello es en lo que debe afanarse la Xunta de Galicia, para evitar el despoblamiento, que lleva cayendo año tras año y legislatura tras legislatura. Entre otras muchas cosas, hacen falta medidas de calado que eviten el abandono del rural. Pues claro que sí, que no hay varitas mágicas. La varita mágica parece que la ha descubierto usted hoy. Mire, son exclusivas competencias del Gobierno de la Xunta de Galicia, don Iván. El señor Feijóo presidió 2 legislaturas consecutivas que iban a ser la legislatura rural y lamentablemente no puso en marcha ninguna medida eficaz para frenar la bajada de la población, que continúa cayendo. Lo que usted trae aquí podemos titularlo de un cuento novelado, ¿sabe? Porque todas las intenciones, las buenas intenciones que describe y que desarrolla, no se solucionan con una rebaja ridícula de un impuesto. Y digo ridícula con todas las letras, señor. Porque yo también vivo en el rural. Y como vivo en el rural, si le digo a mis vecinos de Seoane, de Puebla de Brollón, que voy a bajar un impuesto al 50%, aunque sea el de aparcamiento de bicicleta, seguro que me aplauden. Quedo como Dios. Pero eso no sirve para evitar el despoblamiento rural. No sirve. Mire, le vuelvo a preguntar, ¿usted sabe cuál es la cantidad resultante de ese ahorro que plantea aquí? ¿No lo sabe o no lo quiere decir? Me gustaría que me respondiera. Y desde luego, si la finalidad de ese ahorro, de esa cantidad, es contribuir a la reducción del despoblamiento del rural, vuelvo a insistir, sin dar más datos, la cosa tiene tela. Ahora, me gustaría que me respondiese a la pregunta que le he hecho. Por supuesto, nuestro voto va a ser en contra, porque esto es poco menos que una tomadura de pelo totalmente populista que se puede quedar bien con 4 amigos en el pueblo diciendo os voy a bajar el impuesto al 50%, pero que al rural no le soluciona nada. Don Iván, seamos sinceros, no le soluciona nada. Y si no, dígame usted cuál es la cantidad que se ahorran los habitantes del rural con esa rebaja que usted propone. Y a ver los números que le salen. Eche cuenta, señor concejal, y luego hablamos. Lo demás son buenas intenciones. Nada más por mi parte. Gracias, señor Torres. Turno de peche para don Iván. Yo voy a responder, señor Torres. Yo vuelvo a decir, léase a moción. Estamos bonificando 50% do que unha persona ten que pagar por o seu impuesto de urbana cando esa persona ten o seu domicilio habitual nunha parroquia de Monforte. Entonces, es el 50%. Cada uno tendrá su casa. Usted tendrá un chalet, yo terei unha palleira. Usted vive nun chalet, yo vivo nunha palleira. Posiblemente eu pague menos que vostede, pero o aforro vai a ser do 50% sobre ese imposto. Que cantidade? Eu non sei para o Concello en total, eso vostedes non lo dirán, cando faga a conta de todos os bienes urbanos ubicados nas parroquias, canto supoñen para as arcas do seu Concello. Que non creo que sea tan lesivo, cando se está dando cartos ás gallas para outras cousas, a lo mellor menos interesantes, e non tan proclives ao rural, e máis para fomentar o urbano. Que, como dicen vostedes, dice, la Xunta non hace nada. Claro que non fai nada a Xunta. No 2016 aprobou o programa de impostos cero no rural que sigue funcionando. Deducción do 100% na cuota de transmisión intervivos. Bonificación do 100% na adquisición de vivenda rural para determinados colectivos. Home, eliminación do imposto de transmisións patrimoniales e actos jurídicos na tal. Eso non está facendo nada. Bueno, hai quen quere, evidentemente, eliminar eso. E xa non falo só a nivel comunidade autónoma, incluso a nivel estatal, que prefieren que ese tipo de imposición se controle directamente por o Estado. E despois tamén vexo que hai xente que tamén está encantada de que, para fomentar que viva no rural, pois que nos contribuir máis e que nos suban os impostos e que paguemos igual cor de Monforte. Moi ben, perfecto. Nada máis por a miña parte. Sin ter parte da mitad dos servicios. Pero, bueno, se estamos contentos, tamén respiramos aire moito máis puros, tamén hai que dicirlo, e non cheira tanto a basura e a colector como está cheirando no Parque dos Condes onte e hoxe. Que hai que mirar como está isto, non é verdade? Eu, gracias a Dios, pois tampouco teño que soportar eses olores. Moitas gracias. Muchas gracias.
Bueno, a verdade que falou vostede de moitas cousas que non benefician o rural para nada, Póñase usted como se poña, relájese que... A ver, mire, sacou aquí algún tema que vai ser interesante que xo vou anunciar agora, para faga que non fai caso, que iso tamén, en fin, ese non saber estar, porque estou falando con vostede, e se non quero non atenda, eso non se preocupe, eso dame igual. Eso dame igual. Non, Emilio, non ten usted uso da palabra, estou falando eu. Eu non falei para nada mentre usted falou, Ninguna sola palabra. Así que faga usted o mismo. Hai que saber escoitar e tamén saber cando hai que falar. Pero é que cuidixo, de verdad, home, sería bo que lle fora explicando a cada veciño por aí. Mire, se vostede fala de rústico, sabe canto é o padrón de rústico do Concello de Monforte? Oiga, non se poña nerviosa. É que te estou empezando, non acabei, xa recorrerei, non se preocupe. Mire, o padrón de rústica do Concello de Monforte son 60.346 euros, 24. Eso é o padrón de rústica. O que vostede propón afecta ao Concello, supoñendo que se fixera esa rebaixa de rústica, 30.118,12 euros. Sí, espere, tranquilo. Están nerviosos, tengo un... Tranquimacín, tranquilo, que eu escoitei con paciencia os 3 turnos. Mire, se vostede suprimindo os recibos de menos de 3 euros que non se cobran, fai unha división entre o número de recibos, que son 3.362, sálelle a menos de 18 euros. O 50% son 9 euros. Pero se vostede quer ir á urbana, vamos á urbana. Por certo, a urbana no rural ten valor catastral menos que a urbana na cidade. Por tanto, se unha casa, un piso, o que sea, no urbano, vamos a poñer, eu que sei, 180, 200 euros. No urbano, usted que está falando de que 100 euros, o 50% no rural, vai a levar xente ao rural, 100 euros ano. Divida por número de meses, a ver canto lle supón. A ver, e logo estamos con usted falando do que dice a Xunta para determinados colectivos. Oiga, mire, a mí non me gusta eso que dice baixar impuestos aos que teñen e despois pedir ao Estado máis diñeiro. Oiga, eso outro xa o criticaban en Europa, é dicir, usted non pode baixar os impuestos e dicir, papá Estado, máis diñeiro que yo quedo bien. Non, señor, usted ten unha responsabilidade fiscal e se non financia os seus servicios que ten que prestar, será a súa responsabilidade, que o país tenga competencia. E mire, se vostede me garantiza a mí que por 100 euros vostede leva máis xente ao rural, os números redondos, eu vou con vostede. Pero mire, vostede que ten que explicar ahora outra cosa. Por exemplo, en relación co IBI, mire, baixar o IBI, xa lle vou decir que non o vamos a facer. Levan con esta retaíla desde que subiu Montoro no ano 2012. Ese ministro que ainda agora ten aí cousas por ver. Ten cousas por ver. Xa veremos como acaba. Porque todos aqueles compañeros daquele equipo de goberno pasaron pola cárcel, todos. Os económicos todos. Sí, é verdad. Mire onde está aquel que era de medio ambiente, mire onde está o que era de economía, mire por aí. Prevense e digo eso, que por lo tanto esta retaíla non vamos a entrar en ese debate. Vamos a deixar o mismo que está, porque subiu o Partido Popular, e agora non vamos a deixarnos. Pero mire unha cousiña. Somos dos concellos que temos, en términos globales, o IBI máis baixo casi de todos os concellos. Sabe por qué? Porque os concellos de aquí de arredor, chámese Bóveda, e eu non me meto con o concello de Bóveda, simplemente estou citando aqueles que o fixeron. Creo que Bóveda, creo que Sabiñao, creo que Pantón, fixeron unha revisión da ponencia de valores. É dicir, que se un piso valía 100 e a revisión da ponencia vale 130, inda que eu rebaixo o porcentaje de aplicación, ao final pago máis que pago o Monforte. Por tanto, hai algúns que teñen incluso un porcentaje superior ao de Monforte, que é o 0,60,05.
e outros teñen no 0,50 e tantos, pero ese 0,50 e tantos que a ponencia de valores máis alto ingresa máis. Faga vostedes esses cálculos. Verá como nós non temos o IBI alto como outros concellos, que nós non revisamos a ponencia de valores. Ni la pedimos, como fixeron outros, ni nos la fixeron de oficio. Ninguna das duas cousas. Por tanto, temos a ponencia de valores dos anos 90. Dos anos 90. Ponencia de valores dos anos 90. E dice vostede unha cousa de que subiu a basura, a limpeza no rural creo que non subiu, porque non se limpia, claro. Que subiu a auga. Mire, nós non subimos o lixo. Nós subimos o que está nos contratos, que é a actualización de IPCs, no caso do lixo 0,85 do imposto do que sube o IPC, do IPC. E no caso da auga, pois o que sube o IPC. Iso é o que está nos contratos, precisamente ningún deles o firmou este equipo de goberno. Non poderá que está ben ou está mal, non os firmamos nós. E, por tanto, os contratos hai que cumplilos. Os contratos hai que cumplilos. Pero sabe vostede unha cousa, don Emilio, xa lle vou adiantar. Estamos de acordo unha cousa con vostede, que dice o despoboamento rural, a España vacía, efectivamente, ese é un problema de Estado. Pero se é un problema de Estado non é dos concellos. Non vamos a arreglar concello a concello. Aquí hai 8.100 concellos neste país e van a arreglar os 8.100 concellos o problema do despoboamento? Pois creo que non. Pero quen ten as competencias de medio rural? As comunidades autónomas. No noso caso, quen é? Pois a Xunta de Galicia. Se estuveramos en Asturias, sería o Principado de Asturias. Se estuveramos en Valencia, a Generalitat Valenciana. Pero estamos en Galicia. Por tanto, é a Xunta de Galicia. E xa remato, mire, pero é un tema este que vou dicir importante e que ten a súa gravedade. Sabe vostede, primeiro, deixo claro, non subimos nin a basura, nin a auga. Ninguna das cousas. Actualizouse IPCs. Non se subiu o precio. Pero o que vou dicir é importante, é grave. Sogama, que hasta agora, polo menos que eu sepa, gestiono a Xunta de Galicia, non pasou o cobro ningún recibo no que vai de ano. Ano 2024, estamos no mes de xuño, non pasou o cobro. Por qué? Porque queren subir un 30% a recollida de lixo. Non sei se será o 33 ou o 28, dame igual, en torno ao 30%. Toma nota desto que estou dicindo, en torno ao 30%. E claro, como había eleccións de todo tipo, as autonómicas e as europeas, non o subiron, pero ahora están retomando o tema. Están creando un problema, lógicamente, nos concellos, porque non está facturando, e despois vai vir todo xunto. Pero vai vir todo xunto con unha subida que non se espera que sea inferior a un 30%. E, lógicamente, eso, según a lei, hai que repercutilo. Mire a normativa, verá como dice que hai que repercutilo. Por tanto, non vai subir o Concello o lixo, non, xa vai facer Sogama por nós. Nós vamos ter que aplicalo. Iso é a diferencia. Así que, entérese ben, verá como isto que lle estou dicindo vai ser máis pronto que tarde. Desde logo, dentro do ano, seguro. Así que non vamos a derivar outros impostos para cubrir cousas que sube, neste caso, o Partido Popular, que non nos suba, que o deixe como está. Bueno, pois ustedes se queden, tomen nota desto, pregúntelle a Sogama a ver se é verdade que van a subir ou non. Bueno, rematado o debate do punto número 8, sometemos a votación. Votos a favor. 4 votos a favor. Votos en contra. 10 votos en contra. Abstencións. 3 abstencións. Queda rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Municipal Socialista para a recuperación do rango das políticas de igualdade no Goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con 6 votos a favor dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións. Do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal Popular,
do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Muchas gracias, señor secretario. Para explicar a iniciativa ten a palabra dona Marga. Boas noites, señor alcalde, concelleiros, público que nos acompaña. O mércores 24 de abril do 2024 publicouse no DOGA o Real Decreto 49/2024 do 22 de abril, polo que se fixa a estrutura orgánica das consellerías da Xunta de Galicia. Sorprendentemente, decatámonos de que fora eliminada a Secretaría Xeral de Igualdade e sustituída por dúas direccións xerais, a Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero e a Dirección Xeral de Promoción da Igualdade. Desde o Concello de Monforte de Lemos estamos fondamente preocupados, xa que entendemos que este cambio no organigrama do Goberno relega a categoría de Dirección Xeral as políticas de igualdade e ven a seguir o mesmo camiño que levan outras comunidades autónomas, de degradación das políticas de igualdade e colaboración cos seus socios de Vox. En Galicia, o menosprezo ao papel de loita contra a igualdade comezou xa baixo a presidencia do señor Feijóo, que suprimiu o Servicio Galego de Igualdade no ano 2010 e que acaba de culminalo o señor Rueda. En primeiro lugar, quitándolle o rango de Secretaría Xeral ás políticas de igualdade. En segundo lugar, desligando as políticas de igualdade da loita contra a violencia de xénero, dando a entender que a orixen desta violencia non é o machismo, a ausencia de igualdade entre mulleres e homes. Este novo organigrama, sumado á dependencia das políticas de igualdade da Consellería de Política Social, devólvenos a unha visión totalmente asistencialista, carente da necesaria abordaxe integral das discriminacións por razón de xénero e fainos retroceder máis de 2 décadas na concepción das políticas de igualdade, defendendo así as mesmas teses que os seus socios da extrema dereita. Dende o Concello de Monforte de Lemos entendemos que a loita pola igualdade entre mulleres e homes ten que ser prioritaria e transversal, e toda actuación política tendo en conta que da implementación das actuacións en materia de igualdade depende que se remate coa discriminación da metade da poboación de Galicia. E por iso, polo que defendemos que un proxecto de goberno do século XXI ten que incluir a igualdade como eixo vertebrador da súa actuación, que ademais se estenda de forma transversal ao resto das políticas. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Socialista de Monforte de Lemos solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Que as políticas de igualdade entre mulleres e homes sexan eixo vertebrador e transversal das políticas do Goberno galego. Que, cando menos, se devolva o rango de Secretaría Xeral que tiñan as políticas de igualdade entre mulleres e homes. Que as políticas de igualdade entre mulleres e homes e o seu órgano superior e de dirección dependan da Presidenta da Xunta de Galicia para garantir a súa aplicación transversal e integral. Que as políticas de igualdade entre mulleres e homes e contra a violencia de xénero volvan a estar integradas no mesmo órgano superior e de dirección. Moitas gracias. Gracias, dona Marga. Don Germán. Sí, dende Experta Monforte estamos absolutamente de acordo con vostedes. Temos claro que é imprescindible non baixar a garda en estes temas, xa que a igualdade é importantísima para a nosa sociedade. Imos votar a favor e felicitámonos por traer esta moción, pero é certo que este tema non é de dirección xerais ou de secretarías xerais e tal, é un tema educacional. Eu creo que o que hai que facer é traballar no tema educacional, que é moitísimo máis importante. Agora hai que recoñecer que, bueno, pois que cambiou moitísimo. Teño 53 anos, xa cambiou bastante, porque ademais, bueno, pois afortunadamente criaronme nun tema de igualdade do que estou moi contento e así crío as miñas pequenas. E isto tamén vale un pouco para todos nós. Entonces eu creo que sendo importante que sexa unha Secretaría Xeral, eu creo que é super importante incidir no tema educacional. Gracias. Gracias, señor Luaces. Sí, un pouco mesmo co meu compañeiro. Claro, non estamos moi a favor da loita pola igualdade e contra a violencia de xénero. Entendemos que non se lle pode baixar o rango de categoría que tiña ata agora e nada, vamos votar a favor. Pues moitas gracias. Doña Luisa, María Luisa.
Hola, buenas noches a todos los concejales, al presidente y al público. Bueno, yo creo que la Xunta de Galicia siempre ha demostrado a lo largo de todos los años, de todos estos años, su compromiso con la igualdad. El quitar un rango de Secretaría Xeral y ahora mantener 2 direcciones realmente es un cambio de forma de trabajar. De hecho, los profesionales, o sea, el director general de la lucha de violencia de género es un magistrado del Tribunal número 1 de La Coruña, justamente de violencia de género, con lo cual va a haber una gran preocupación a este respecto. Aparte de eso, nuestro compañero ha defendido el tema de violencia de género como una lacra social. Y además va a tener puede tener una repercusión importante en cuanto a un tema de salud pública, ya que los niños se van a comportar tanto en el colegio como en sus casas y con sus amigos de una manera violenta. Entonces, lo primero que se va a poner en marcha desde la Xunta de Galicia, más vale prevenir que luego lamentar. Y entonces, en los colegios se va a habilitar un modelo de prevención de temas de violencia de género. Igualdad. ¿Qué es igualdad? Igualdad, en sus puntos más importantes, es que tengan las mismas oportunidades laborales tanto los hombres como las mujeres. Creo que Galicia puede presumir de ser la tercera comunidad autónoma de España con mayor número de incremento en lo que es el tema laboral. Sin embargo, quiero recordarles a ustedes que, por ejemplo, somos el primer país de la Comunidad Económica Europea donde hay menos mujeres contratadas. Entonces, esto hay que hacérselo ver en el resto de las comunidades. Yo veo además que en Galicia, nuestro partido, en este momento, a la hora de alcaldes, estamos un 28-20, o sea, 20 mujeres, 28, estamos en un 41%. Háganselo ver, señores del resto de los partidos. Hablen ustedes de igualdad y en cuanto a las mismas condiciones laborales. Tecnológicamente, ahora mismo en las empresas de tecnologías hay muchísimas más mujeres contratadas que hombres. En Galicia, a nivel laboral, ahora mismo hay un incremento inmenso en mujeres administrativos, en médicos, etcétera, etcétera. Entonces, ¿qué es igualdad? Igualdad es que tanto con las mujeres como los hombres tengamos las mismas condiciones laborales y las mismas oportunidades. En Galicia tenemos a muchas directoras, a muchos gerentes. Entonces, yo creo que este no es un gobierno que no defienda la igualdad. Aparte de eso, desde nuestras consellerías promovemos siempre el empleo de la mujer, potenciamos a las mujeres emprendedoras. ¿Cuántas veces lo hacen ustedes desde el ayuntamiento para que emprendan las mujeres en Monforte? Háganselo mirar también. Muchas gracias. Muchas gracias, doña María Luisa. Segundo turno, doña Marga. No sé por dónde empezar, realmente. Que al Partido Socialista le den lecciones en materia de igualdad y de violencia de género es un poco difícil de asumir. Fuimos el primer país europeo, con Zapatero, que hicimos la primera ley sobre violencia de género. En materia de igualdad estamos trabajando muchísimo, pero es que desde este ayuntamiento, cuando oigo decir, no, es que ahora van a poner en los colegios en materia de igualdad, desde este ayuntamiento llevamos trabajando, desde que yo soy consellera, que llevo 5 años, y los que estáis en consejos escolares lo tenéis que saber, llevamos trabajando continuamente, todos los trimestres hacemos o escape room o trabajos con psicólogos
continuamente, nos dan informes de lo que pasa todos los días. Es que esto no es de un día si hay 200 o 20 o 30 concejalas, es que eso no es el tema. El tema es otro. El tema no es si hay 20 concejalas contra 30, no. El tema de igualdad es transversal. Y lo que hablaba del magistrado de violencia de género, sí, es don Roberto Barba, además lo conozco personalmente. La directora xeral de Promoción de Igualdade es María Quintana, que era asesora de comunicación y coordinadora de las redes sociales de la Xunta, que es periodista. A ver, yo no digo que no vaya a ser una buena profesional en temas de promoción de igualdad, seguramente será, pero quiero decir, como usted me está poniendo en valor el Roberto Barba, yo le estoy diciendo un poco, pues también la situación de la señora María Quintana. Pero ya le digo, en materia de igualdad a nosotros no nos ganan, no por nada. Es que todas las leyes de violencia de género y de igualdad las hizo el Partido Socialista. Y muchas en contra, votaron ustedes en contra. ¿Qué pasa? Luego es muy fácil subirse al carro. Si una cosa va bien y puede dar votos, me subo al carro. Y lo que habló de la Xunta de las ayudas de emprendedores, supongo que me habla del Plan EMEGA. Hombre, a ver, es que el Plan EMEGA lleva funcionando desde el bipartito y antes. O sea, que es que no es una cosa nueva. Sí. El Plan EMEGA es un ¿perdón? Non poden falar. Bueno, perdón, claro, es que me está interrumpiendo. No, pero le faga caso, usted siga. El Plan EMEGA espere que pues tenemos el son turno. Fondos europeos para fomentar la igualdad. Quiero decir, están haciendo lo que tienen que hacer, su trabajo. Lo que hablaba de que aquí sí, en el ayuntamiento, no hay ayudas para emprendedores. Sí, hay ayudas para emprendedores. Emprendedores y emprendedoras, para los dos. Para los dos. El Plan EMEGA es un plan específico que además yo lo conozco bastante bien, porque no solamente es para las personas que comienzan, también es para las empresas que llevan años funcionando, hay un que se llama plan activo, o sea, quiero decir, pero con eso no me dice nada, es que es su trabajo, es lo que tienen que hacer, ni más ni menos. Gracias. Gracias, don Germán. Renuncio o turno. Señor Luaces. Sí, nada, unha cousiña, un par de cousiñas. Este director xeral que nada máis comezar no cargo, o mes seguinte resulta que non ten nada que decir sobre que un concelleiro do Partido Popular da Illa de Arousa recupere o seu cargo por agredir a súa parella. Dice que é unha decisión orgánica que ten que dar explicacións ao Partido Popular, pero o Partido Popular resulta que poucas explicacións pode dar porque gobernan con quen gobernan cando necesitan, onde suprimen concellerías de igualdade, de violencia de xénero, e que non poden, dixo, háganselo ver. Es que háganselo ver, claro, efectivamente, nada máis. Gracias, doña María Luisa. Ahora mismo es que España es la primera comunidad con mayor desempleo femenino. En este momento es el país con más. Le doy la enhorabuena por gestionar usted también el tema de emprendedores, pero ¿es dinero directo del ayuntamiento o también le viene alguna ayuda de la Xunta? Eso no. Solo es directo del ayuntamiento. O de emprendedores, si xa lle digo eu. Non busque que non hai. No es solo el plan activo, ahora mismo también hay digital, que es para mujeres emprendedoras tecnológicas, y además hay premios a la investigación realizada por las mujeres. Se están promoviendo cantidad de Muchas gracias. Turno de peche, doña Marga. Yo aquí no vengo a desprestigiar a nadie, primera cosa, ni hago ninguna política contra nadie, que quede claro. Yo aquí vengo a hacer políticas de igualdad.
Eso es lo primero. Lo que habla de los planes de empleo, el Gobierno de España tiene la coordinación, pero los planes de empleo los llevan las comunidades autónomas. Aquí es Servicio Galego de Colocación, en otro sitio pues era el SAS y distintos, pero aquí los llevan ellos. Nosotros hacemos lo que podemos, entonces ponemos unas pautas, pero el resto, las políticas de empleo son de las comunidades autónomas, no es del Gobierno de España. Dice, no me hable de Pedro Sánchez. Ay, no me hable del señor Rueda, por favor, tampoco, O sea, quiero decir, aquí, entre unos y otros. Nosotros aquí, cada uno, yo estoy en un concello, trabajando por la igualdad, y hago lo que puedo y más, se lo digo, porque nos dejamos la piel en nuestro servicio, para que no mueran 16 mujeres como ya llevan este año. Entonces, yo creo que esto es un tema que no se puede jugar, que hay que tomarlo en serio. Hay que tomarlo muy en serio. Y no solamente decir, algo porque hay menos o mayor... No, es que eso no va de si hay más o menos. No. Eso va de personas. Y va de todos nosotros. De nuestras actitudes desde que salimos de casa por la puerta hasta que volvemos a casa y nos acostamos. Y estamos con nuestros hijos, con nuestros maridos, con nuestras madres, con nuestros padres. Eso es la igualdad. No es si que le dan que tenemos pocos concelleiros, que tenemos... No, porque nosotros tenemos menos concelleiros que vosotros, entre otras cosas, con lo cual vamos a tener siempre menos. Pero nosotros, los que hicimos de que fueran hombres y mujeres en las... ¿Sabes quién fue? ¿Sabes quién fue? No fuisteis vosotros, fuimos nosotros. ¿Vale? Y por eso hay muchas concelleiras, porque le obligan a tener el mismo número de mujeres y de hombres en las listas. O sea que no presumas, bueno, sí me gusta que presumas de eso, porque fuimos nosotros los que lo hicimos. Entonces, en materia de igualdad, al Partido Socialista, 0, 0, 0. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, a verdade é que eu teño que dicir algo, porque eu non sei se estaba falando vostede de nombre do PP ou nombre de Vox. Sí, non sei se vostede estaba falando porque, de verdade, eu non sei se lle mandaron decir o que dixo ou non, pero é bo que se escoite. Eu, desde logo, empezou falando vostede de que nombraron director general un magistrado. Bueno, eso eu non sei a persona, la conozco, pero non é garantía de nada, porque hai magistrados que votan cada sentencia, que, en fin, así, por tanto, eu non sei exactamente como é ese señor, non o conozco. Así que non podo falar mal de nadie porque non o conozco. Se vexo a súa actuación no futuro, pois podría opinar. Mientras tanto, non podo opinar. Pero eso non é ninguna garantía de que sea un magistrado. Eso para empezar. O que si sabemos é que se baixou de rango. Iso é así, é a realidade. No novo organigrama da Xunta pinta menos do que pintaba. Iso é así. Teño aquí o boletín oficial da Xunta de Galicia, donde pon, isto non é meu, isto é o Diario Oficial de Galicia, donde o dice, por tanto, e no organigrama anterior tiña rango tamén da Xunta de Galicia de secretaria xeral. Por tanto, isto non o digo eu, o dicen os documentos. E non ten o mínimo peso nunha consellería, unha secretaría xeral, que é unha dirección general. Non o ten. De feito, para preparar os consellos da Xunta, que se reúnen son os secretarios xerais, non son os directores xerais. Por tanto, por algo será. E iso en primeiro lugar. Segundo lugar, fala vostede que teñen 28 alcaldesas e que é o 40%. O 40%. Menos ainda, menos de 28. Usted entonces confundiu todo, porque usted dixo aquí, mire, doña Luisa, digo eu o que dixo 28 mulleres, porque reuniu o seu outro día co presidente con 28 mulleres, é verdad, dixo vostede que representaban o 40%. Escoita a grabación, dixo vostede que representaban o 40%, pero como a representar o 40% se son as alcaldesas que teñen ustedes en todo Galicia, e en todo Galicia non chegan a un torno ao 14, 15%. Sí, escoítese, se vostede non estará de acordo con isto, pois foi o que dixo. O 40%, pois mire, non, en Galicia é o 14%, pero que en Lugo é peor, porque o Lugo tiña vostede 5 e ahora teñen 4. Mire, vostede tiña Courel, Guntín, que xa non o teñe, que era un home, Cervo, que antes era un home, agora é unha muller, Rábade,
que acaba de ganar as eleccións, e Tría Castela. Esas son todas as alcaldesas que teñen vostedes na provincia de Lugo. Por certo, teñen 4 de 67. Non chegou ao 40% que usted falaba nin tolo. E logo, fíxese vostede que igualdad practican na Diputación Provincial. Ahora marcha a única diputada que había, solo de 12, unha. E agora, como se vai, ven un home. É dicir, 12-0. Que porcentaxe de mulleres teñen vostede na Diputación Provincial de Lugo? De verdade, como se atreve a vir aquí sacando o peito dunha cousa que, vamos, en fin, políticamente infumable? Como se atreve a decir eso? Porque xa sei que usted atrévese, pero, hombre, hai que atreverse con un poquillo de base, non sin base. E logo dice, non me fale vostede de Zapatero, fáleme de Pedro Sánchez. Pero falo eu, encantadísimo. Encantadísimo. Sí, pois non pode toser. Sí, non fale de Feijóo, que lle vai moi ben. Sí, fale. Fale dese que anda a hora de manifestacións, parece un sindicalista, con todos os respetos sindicalistas que eu tamén non fun. Sí. Pero ahora xa sale mal, xa pasou de ter grandes manifestacións a uns pouquiños, entón eso xa, de momento non dixo que iba a haber máis. Xa parou. E ainda vai parar máis. Pero dice vostede, mire, vostedes, cando gobernaron entre o 11 e o 17, 18, foi cando houve o maior número de parados deste país. E resulta que, claro, botaban a culpa ao anterior, decía que paro era igual ao Partido Socialista. Claro, agora non o dicen. Por qué? Porque desde que está gobernando o Partido Socialista e se fixo a reforma laboral, e iso lle guste ou non, pero é así, lle fixo a reforma laboral e os traballadores volven a ter dereitos, volven a ter estabilidade, volven a ter convenios, pois, oye, fíxate tú, subiu, sí, algún fijo discontinuo xo había antes tamén, con usted, o se quere miramos, e agora tamén nos hai, e vai nos seguir habendo, porque hai puestos que non van a ter continuidade ao largo do ano, con quen goberne. Pero agora hai máis de 21 millóns de traballadores de alta na Seguridade Social e con vostedes non pasaban de 19. Hai máis de 2 millóns máis. Máis de 2 millóns de traballadores máis dados de alta na Seguridade Social que co señor Rajoy. Entende? E iso é o que importa. E ustedes saben que son tan igualitarios. Por que votaron en contra da subida das pensións? Por que votaron en contra da subida das pensións? Por que votaron en contra da subida do salario mínimo interprofesional? Si fai 4 días estaban 700 euros cando gobernaban vostedes, e agora está en máis de 1.000, 1.100, non sei, recordo exactamente a cantidad. Pero, hombre, como ten ustedes atrevemento a vir aquí queixándose dese tema? Por favor, de verdad. É verdad que, en fin, a veces un engáñese porque se deixa engañar, pero os argumentos que teñen vostedes realmente non dan para engañar a nadie. Ora, se quere facer caso, pois que lle lo fagan, pero en temas de igualdade, señores do Partido Popular, vostedes non avanzan, vostedes retroceden, e desde que están gobernando con vos, en todas as autonomías e concellos, foi marcha atrás, desaparecendo os organismos que había de igualdade, e as políticas de igualdade desapareceron. Pero ustedes, como é posible que queiran falar aquí de igualdade? Non fai falta máis nada que ver as políticas que fai, por exemplo, en Madrid, a señora Ayuso, que, por certo, vaya cariña tiña o día das eleccións europeas cando outro presumía de que había ganado. Ela por detrás estaba descontentísima, xa yo digo eu, porque conozco ben as expresións desa señora. E facía unha sonrisa forzada, pois supoño que quererá que este home veña para Galicia a jubilarse pois o antes posible. Pues nada, eso é cousa de ustedes, non é cousa nosa. Bueno, aclarado estes puntiños que vexo que vostede, doña María Luisa, estaba un poquinho floxa, pois vamos a someter a votación a iniciativa do Partido Socialista en temas de igualdad. Votos a favor. 13 votos a favor, votos en contra. 4 votos en contra, non hai abstencións, queda, por lo tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 10, é unha moción do Grupo Municipal Popular para a modificación da ordenanza municipal do imposto de vehículos de tracción mecánica. Dictamen da Comisión, por favor.
Foi tamén favorable a proposta con 2 votos a favor do concelleiro e da concelleira do Grupo Popular e 8 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Experto Monforte Grupo Mixto que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias. Para expoñernos esta iniciativa, ten a palabra a doña Caterina. Ben, moitas gracias. Traemos unha nova iniciativa de bonificacións fiscais porque nos parece importante este tipo de incentivos. Ademais, creemos que se poden levar a cabo cunha mellor xestión dos recursos económicos. Neste caso, traemos esta iniciativa por dúas cuestións. Por un lado, pois efectivamente para evitar a fuga de poboación. Don Emilio, na anterior moción do Partido Popular, que tamén tiña que ver coas bonificacións fiscais, comentaba, facendo tamén atención a esta iniciativa, que a poboación se fijaba máis con pediatras que con exencións fiscais, por exemplo. Ben, nos concellos da contorna non hai pediatras e hai fuga de personas a esos concellos do arredor. Por que? Porque está totalmente relacionada a poboación de Monforte cos concellos do arredor. Nós mesmos, os que estamos aquí, ou por exemplo, se ir máis lonxe, son a primeira xeración que nace en Monforte. O resto da xeración, os antecesores, son de Póvoa de Brollón, e eu podería empadronarme en Póvoa de Brollón porque todavía temos ali familia e viviendas, por exemplo, non? Polo tanto, hai que evitar esa fuga de poboación, como pasa tamén con outros menesteres na cidade, como poden ser as plazas de gardería infantil, as plazas de atención temperá, que xa debatimos noutros plenos, que provocan esos empadronamentos nesas outras cidades. Ademais, eso por un lado, para decirlle que, por eso, que o que temos que evitar é que, mentras os concellos da contorna manteñan a poboación, nos, hasta este ano, estábamos en caída libre. Por outro lado, nesta moción en concreto que falamos dos vehículos antigos, nos centramos nas bonificacións que se recollen no artigo 5. Hai unha bonificación do 100% para aqueles vehículos que estén inscritos no rexistro da Xefatura Provincial de Tráfico como vehículos catalogados como históricos. Pero logo hai unha bonificación dun 30% para os vehículos que non teñen ese catálogo, sino que simplemente teñen 25 anos a partir de adelante. Hai moita xente aquí en Monforte, que empadronada ademais aquí en Monforte, que ten vehículos en máis de 25 anos, pois porque probablemente ou non quere invertir cartos nun vehículo novo, ou porque mellor non pode, que os vehículos precisamente foron tamén un dos elementos que máis subiron por culpa desta subida do IPC que tivemos. Por lo tanto, nos parece tamén, tanto que o equipo de goberno, o equipo socialista, presume de que lle gusta baixar os impostos àqueles que máis o necesitan, pois queremos poñer en manifesto que hai persoas na nosa cidade empadroadas aquí que teñen vehículos de 25 anos ou máis que ben se lle podería bonificar ese 100%, igual que os vehículos catalogados como históricos. Precisamente por eso, porque son persoas que probablemente non se poidan permitir a compra dun vehículo novo. Así que, neste caso, si estamos dicindo que bonifiquen fiscalmente a que máis o necesita. Así que esas son as dúas motivaciones básicas para traer esta moción, e que pedimos neste pleno pois a adopción do seguinte acordo: aprobar a modificación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre vehículos de tracción mecánica no seu artigo 5 relativo ás bonificacións, contemplando a bonificación do 100% para todos os vehículos que cumplan 25 anos de antigüedade, independentemente de que estén inscritos como antigos no rexistro da Xefatura Provincial de Tráfico. De momento nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Don Germán. Sí, moi brevemente nos vamos a votar favorablemente porque efectivamente entendemos que eso debería ser así, porque, bueno, xa estuvo no seu momento, foi o BNG o que o mudou, en ese momento, pois, xa nos parecía moitos que non tiña moito sentido, porque, entre outras cousas, dentro de que se recaude moitos cartos, sí que é certo que tampouco sería unha cuantía moi grande, porque non estamos falando de moitos cartos, pero sí, tamén é certo que hai moitos monfortinos, que eso sí que é verdade, que non cambian o vehículo porque non poden. Entonces, eso é algo no que nós estamos absolutamente de acordo. Sí que é certo que hai xente que ten vehículos de máis de 25 anos, pois porque lle gustan ou que corresponda, pero normalmente esa xente tamén os ten
inscritos como vehículos antigos. E hai moitísima xente que, por circunstancias as que sexan, pois ou non queren ou non poden cambiar eso. Entonces, nós entendemos que eso é relativamente sinxelo e non sería unha cuantía moi grande no imposto, na recaudación de impostos. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio. Gracias. Ben, vamos a ver se nos aclaramos, porque aquí o que non se pode facer unha iniciativa que, repito, podemos estar máis ou menos de acordo, pero que terá un recorrido na prensa importante, pero na técnica vamos a explicar o porqué das cousas. Vostede ten un motivo técnico de por que un coche de 25 anos non hai que facer o asento de parabrisas e onde 23 vai pagar. Non gasta a mesma carretera, non consume o mesmo espacio para aparcar. Pero que somos aquí? E de encima xa palota, e perdón a vehemencia, pero que ás veces chega unha hora da noite que estamos sin cena, escoita cada cousa que ven, é que se marchan para os concellos de arredor. Entón, que quere dicir? Que os concellos de arredor están facendo eso para captar personal, porque hai que ver do outro lado. É, de verdad, cando menos curioso. E vostede dixo, non, que son a segunda generación, a primeira generación que nace en Monforte. Claro, porque tuveron que ir para Monforte buscar traballo, o que estábamos falando antes, o despoboamento aquele que falamos do rural, que empezou moito antes. É unha incongruencia total, a veces, as iniciativas. E non vai de que se un partido político dice, vou traer aquí unha iniciativa. Se queremos non cotizar, hai a posibilidade de facer un coche no registro histórico. Inscríbese no registro histórico, non sei, non creo que coste moito, e xa está xento, e acabouse. Pero despois resulta que queremos ser modernos, cosmopolitas, non sei que, cando estamos a falar de que temos un problema, sobre todo Monforte, que xa, digo sobre todo Monforte porque é o núcleo urbano máis grande que hai na comarca, co tema de emisión de gases, co tema de emisión de ruidos. Isto todo vai en función de que estes vehículos, de feito, todos os gobernos fixeron algún día o plan Renove para poder dar axudas para poder renovar o parque móvil. Por lo tanto, eso sí que hai que apoiarlo e buscalo. Ahora, que unha persona que sabemos que eu tiña un coche que ten 21 anos e probablemente eu tiña cando tiña 25 e vou pagar porque vou consumir, vou teñer a miña plaza, vou gastar rúa en Monforte, vou aparcar igual en Monforte, tamén cando vou a Esqueirón aparco en Esqueirón, cando vou a aparco en Esqueirón. Iso é dicir, de fiar isto sin algo técnicamente, por o que dice, pois mira, tens razón, única, exclusivamente a perda de poboación é, cando menos, curioso. E pasa o mismo cas escolas infantiles, porque hai pouco escoitei a unha diputada do sur de Lugo, e isto non falar de que o alcalde de Monforte non pedía as axudas correspondentes ou debía pedir máis axudas para ampliación da escola infantil. Home, eu non sei, pero quen está gobernando na Xunta? Se tanto interés ten, ben, a Xunta fai unha escola infantil e acabou o seu problema. E o alcalde se quere pedir que pidas non que se deite. Ese é así de sencillo. Pero non, utilizar políticamente sempre es que non piden. En este caso defendes o alcalde só, non falta que o defenda, pero eso sí é motivo para que se censen en Sober, ou en Pantón ou no outro. E cando dice as escolas, fala antes, empezou vostede dicindo que non tiña nada que ver os concellos. Os concellos da comarca podemos ver o pasado sábado, venres, que traía a prensa o informe do saldo vegetativo da poboación de Lugo, e era alarmante. Ningún concello da comarca, só creo que había en Lugo un concello que tiña o saldo positivo, pero non é porque naceran moitos, é que non morrera ningún. Pero de nacer, non naceran, o saldo é insultante. Por lo tanto, o problema de fixar poboación non é isto. E xa remato esta intervención. Vostedes falou antes don Iván, a fala vostede agora, é que propoñemos, só propoñen rebaixar IVA, impostos. Propostas de facer algo, falta a primeira. Vamos rebaixar, rebaixamos os impostos de transmisión, un montón de cosas rebaixan, todo impostos. Todos son o rei do reparto perdón,
Claro, é que só estamos rebaixando impostos, é certo. Pero teñen unha proposta que sexa para fixar poboación. Ni na primeira. E non vou a repetir o que dixen antes dos médicos, dos colexios e demais. Por lo tanto, nós podemos chegar a entender a súa iniciativa, pero tragan un informe técnico de por que esos coches non teñen de que pagar. Senón que se fagan históricos e acabouse. Non pasa nada. Gracias, don Emilio. Señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, no saben ustedes que cuando este alcalde llegó en el año 2015 no había ninguna bonificación para vehículos de más de 25 años. Y fue este alcalde el que recuperó esa bonificación en los primeros años de mandato, porque hace aproximadamente 8 años esto estaba en línea con lo que se hacía en otras administraciones, y por eso el actual equipo de gobierno aprobó la citada bonificación. Miren, yo escuchándoles a ustedes llego a unas conclusiones, no sé si quieren que la ciudadanía alcance las mismas, pero rebajando los 5 euros del señor Iván o los 50 euros a cada vecino del impuesto, y además rebajando el impuesto de circulación, vamos, esto se va a llenar de gente. Aquí no va a caber más gente. Yo creo que hasta las ocurrencias deben tener un límite, porque si esas son sus políticas para fijar población, vaya por Dios. Mire, vamos a ver si centramos un poquitín el debate con algo de sensatez. En estos momentos, yo creo que usted va en dirección contraria a la Unión Europea, ya que no lo digo en España, sino me refiero al conjunto de la Unión Europea. ¿Qué significa esto? Pues significa que las bonificaciones se hacen para aquellos vehículos que no consumen hidrocarburos fósiles, ya que son muy contaminantes, en línea con lo que dijo el portavoz del BNG. Por tanto, el esfuerzo de las bonificaciones debe ir en línea de aquellos vehículos que no contaminan, como son los eléctricos, híbridos o de hidrógeno. Eso es lo sensato, hoy por hoy. ¿Por qué tiene que pagar menos uno que tenga 25 que uno que tenga 12? ¿O que lo compró el año pasado? Yo le anuncio que este equipo de gobierno va a seguir la línea de trabajo de la Unión Europea. Por lo tanto, entre unos meses traemos a este pleno una bonificación de ordenanza para adecuarla a la nueva realidad, respetando las concesiones actuales. Y no podemos apoyar su iniciativa porque va en dirección contraria al respeto al medio ambiente y lo que son las políticas que se están practicando ahora de forma unívoca en toda Europa y mayoritaria. Y bueno, vuelvo a insistir, si sus políticas para fijar población son reducir los 50 o 5 euros del impuesto que decía el concejal, señor Iván, y rebajar el impuesto de circulación, pues entonces, vaya por Dios. Nada más, eso es todo. Bueno, pues vaya por Dios, porque lo dice 5 o 6 veces, así que no sé si tenga algo que ver Dios hoxe aquí ou non. Bueno, doña Cate, segundo turno. Moitas gracias, señor Iván. Bueno, ha estado vostede moi moderado, pero claro, non lle facía falta poñer moita intensidade no debate porque xa o señor Emilio fixo o traballo. Porque hoxe, nesta moción, sí que parecía Emilio o portavoz do Partido Socialista do equipo do goberno. Madre mía, señor Emilio, eso sí que pa nota tamén, esa maneira de manifestarse. Eu creo que o que lles pasa é que temos políticas diferentes e maneiras distintas. Non lle vou consentir que diga que non propoñemos outras cousas que non sexan bonificacións fiscais. Neste pleno trouxemos bonificacións fiscais, pero non vou agora a facer un relatorio de todas as mocións que trouxemos, non só eu dos 5 anos que levo, sino os meus compañeiros nos anos anteriores. Creo que se trouxeron mocións e iniciativas moi variadas, sempre. Que a vostede non lle guste votar a favor das exencións fiscais, vale, pareceme ben, pero non fai falta que empregue un tono pois tan excesivo desde o meu punto de vista. Mire, eu respeto a decisión que tomen tanto o equipo de goberno como vostedes de que lles parece, pois bueno, que non é apropiada esta moción. Nos creo que expuxen correctamente na miña intervención primeira porque considerábamos adecuado. Si nos parece adecuado traer bonificacións fiscais, creemos que ademais é posible facer unha gestión do presuposto no que se permita determinadas bonificacións fiscais, e por ese motivo traemos esta como trouxemos a anterior. E porque, a pesar de fixar poboación, que lle guste ou non, fala de guarderías, se fala de demais, voulle decir unha cousa, falando como fala, que parece que lle dá igual que aquí non haya plazas de guardería, que en Sober e en Sabiñao a guardería municipal, a gestiona o Concello, e sigue pedindo as axudas a Xunta, pero bueno, é outro debate. O que si está claro é que hai persoas que teñen vehículos de máis de 25 anos que non os poden cambiar, por moita bonificación que veña o plan Renove, non poden cambiar.
Por lo tanto, como creo que quedou máis que expresada a nosa postura na miña primeira intervención, tamén quedame claro que vostedes non van a apoiar esta iniciativa por diferentes motivos e causas, creo que non teño nada máis que decir. Agradecer ao compañero de expertas se finalmente pois apoia esta iniciativa e nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, don Germán. Renuncia. Don Emilio. Sí, mira, xa lle dixen de primeira mão que perdonase a miña vehemencia, pero non é cuestión de defender o equipo de goberno ni nada. Vostedes teñen un trauma de que cando hai alguén que venga aquí ao pleno que fai que non veña a falar, como falou aquí, non é cuestión de votar en contra de ustedes porque sí. Nos traigo aquí, nos votamos nun sentido e debatimos o sentido do voto. Aquí hoxe falouse de sancións fiscais, nada máis. Non se falou de outras cosas, que sí, que claro, sei que todas son propostas, e nos apoyamos en moitas, pero vostede non me dice, cíñese a dicir que hai moita xente que non pode cambiar o vehículo. Sí, ya que yo dixen, eu son un millón deles que dentro de 3 anos, cada día 25, non podo cambiarlo, e vou non ter. Pero vostede, técnicamente, que diferencia hai de un coche de 22 ou de 25 para non pagar impostos? Por qué? Porque o tema dos coches históricos ten a súa visión aparte, porque teñen unhas condicións e son coches que moitas veces non valen, non son utilitarios todos os días, outros sí, pero dicir, técnicamente baixar o imposto ou reducir aos 25 anos, por qué? Consumen, contaminan menos, son máis pequenos, encollen, fan menos ruido, cal é o problema? Se estuveran pagando até de agora. E non é dicir, non vamos a votar en contra desto por dalle a usted nas narices. Non, eu tiña máis que facer que estar aquí para vir e dicirle a ustedes que non, porque non. Pero non sei que non lle gusta que haxa alguén que veña aquí a facer política sempre en contra do que está gobernando. E outro día nun medio de comunicación, que non sei se é publicado, pois dixen yo, aquí nos vimos, hai que facer pedagogía, nos vimos aquí a fiscalizar o equipo de goberno, a traer propostas e a gobernar dentro da oposición, que non é dicir non por non. Vostedes poden se rir, poden pensar que son o número 11, que son o 12, é igual. Teñen un trauma en decir que aquí o líder da oposición é o máis coxo, porque vostedes son 4 e non asumen iso. Pero que non, e a veces son así, perdónenme, saben perfectamente, pero que non é dicir votar porque non, nós tamén temos que gobernar, temos propostas que non dicen que non a todo, pois que sigan dicíndonos que non a todo, xa estamos afeitos, pero que ven máis 18 17 por 2, 34 ollos que a 24 sempre, e nós temos, porque digo isto, xa remato, porque mañá ou pasado nas redes sociales ou na prensa el de BNG votou en contra desto. Non, expliquei por qué. Nós non temos un motivo científico para isto aprobarlo, así de claro, nin científico nin político. Por lo tanto, cada un no seu poleiro. Gracias. Gracias, don Emilio. Señor Torres, segundo turno. Renunciamos, gracias. Renuncio ao turno, doña Cati. Sí, para concluir brevemente, as bonificacións fiscais non só se basan en cuestiones técnicas, se basan tamén moitas veces en cuestiones incluso humanitarias, non? Así que non só ten que ser algo técnico, non? Para justificar unha bonificación fiscal. A segunda intervención súa, señor Emilio, foi moitísimo máis prudente que a primeira, e que a primeira de verdad parecía vostede Iván Torres, digo de verdad. Pero bueno, entendo perfectamente a súa tamén, o seu argumento. Quería aclarar por que o que dixo vostede anteriormente, Emilio, de que a xente inscriba esos vehículos de máis de 25 anos no rexistro para que teñan esa bonificación do 100%. Creo que é importante aclarar que non é fácil porque hai que cumplir unha serie de requisitos para estar nese rexistro, hai que cumplir unhas exigencias de mantenimento que precisamente a xente que ten vehículos de máis de 25 anos porque non ten medios para poder comprar outro, tampouco ten medios para poder ter ese vehículo como histórico. De acordo? Ben, eso é o que quería aclarar. He dito isto, con todos os respetos a todos os portavoces, agradecer o que apoia e o que non apoia, pois bueno, outra ocasión. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Pois, directa vostede inquina ca gardería co fácil que ten de propoñer no Parlamento que a Xunta cumpla coa lei, porque
sabe vostede que a competencia de 0 a 3 anos é da comunidade autónoma. Así que faga a guardería, que debía ter feito moi forte fai moito tempo, porque además hai unha cuestión, sabe quen se preocupa de vez en cando, está moi interesada na guardería de Monforte? Dona Raquel. Entón non sei por que será Dona Raquel, que ten moito interés na guardería de Monforte. E, don Emilio, non diga usted que votamos a todo que non. Cando ustedes propoñen algo que consideramos interesante, votamos que sí, a noso modo de ver. Igual que fixemos hoxe con Experta, e se vostede acepta unha emenda que lle propuxemos, que creo que mellora a súa iniciativa, pois vamos a votar que sí tamén, pero xa depende de vostede. Así que vamos a someter a votación a proposta do Grupo Popular. Votos a favor. 4 votos a favor. Votos en contra. 11 votos en contra, 11, 10, 12, 13 votos en contra. 13 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada. Sí, no, xa. Non se preocupe que xa vexo eu que está duplicada. Vota doble. Bueno, pasamos ao punto número 11, que é outra moción de Experta Monforte, Grupo Mixto, para dotar as piscinas... ¿Sí? Sí, don Emilio. Perdón, que acaba de decir 13 votos en contra. No, a favor. No, en contra. No, son 12 en contra. Son 10 a 2, 12. Este vai con eles. Pero... A ver... Está ben a bromas, tú. Está ben aí, pero o don Germán non votou cando votou o PP. Non levantou a mão cando levantou o PP, levantou como ustedes. Por lo tanto, por eso salían 10 e 3, 13. Outra cosa é que se equivocara, pero se quere, pois absterse, computamos como abstención. Quere absterse, pero non votou a favor. Entón non vamos a repetir ahora a votación. Repito, señor secretario, foron 4 votos a favor e 13 en contra. Sí. Bueno, pasamos ao punto, como decía, número 11, Grupo Experta Monforte, Grupo Mixto. Don Germán xa está, porque usted non se deu cuenta, pero usted levantou a mão co BNG. Eu que quero que lle diga? Non, hombre. Bueno, é igual. Vamos ao punto número 11, así que é un punto sobre as piscinas ao aire libre. Dictamen da comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal de Experta Monforte Grupo Mixto e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG, e 8 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro e a concelleira do Grupo Municipal Popular, que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, don Germán, ten a palabra. Sí, voulle traer o vídeo desto. Con data 16 de xuño de 2022, Experta Monforte presentou unha moción nos mesmos termos que a actual, dotar da piscina pública ao aire libre a cidade de Monforte de Lemos. É de sobra coñecido por todos a falta de piscinas municipais ao aire libre na nosa cidade, unha necesidade que levamos debatindo dende fai moitísimos anos, e son moitísimos os monfortinos que ano tras anos peregrinan a povos lindeiros para disfrutar de piscinas municipais a precios adecuados aos seus bolsillos. Non temos en Monforte zonas habitadas para baño por un tema de verquidos e salubridade de auga, tendo todos os monfortinos claro que baixa a nosa responsabilidade calquera pode bañarse no río. Reiteramos dende Experta Monforte que non estamos en contra da construción do megaproxecto de Ribas Altas, mas entendemos que son necesarias unhas piscinas ao aire libre, podemos ter ese megaproxecto rematado e non ter un certificado de idoneidade da auga para esa zona. Algo que faría non recomendable o baño no río. Por suposto, cada un pode bañarse onde quere. Dende Experta Monforte insistimos na necesidade desta zona de piscinas, polo anteriormente exposto, instamos ao equipo de goberno a dotar dunha zona de piscinas ao aire libre a cidade de Monforte de Lemos. E nós reiteramos este tema porque creemos que ese megaproxecto contra o que nós non estamos en contra, con esa praia que cando a teñamos, pois poderemos poñer aí un montón de pistas de voleibol.
pois creemos que é compatible ter unha zona de piscinas que, collendo a auga do río, collendo a auga da traída ou o que sexa, pois sempre teríamos a posibilidade de bañarnos en elas, porque é certo que se pode dar a casuística de que teñamos unha piscina, unha praia fluvial con un megaproxecto impresionante, pero que non teñamos un certificado de idoneidade da auga, algo que é posible. É certo que despois baixa a nosa responsabilidade, pois calquera se podería bañar, pero tampouco tería moito sentido. Entonces, entendemos que esta sería a nosa necesidade. Mais nada, gracias. Moitas gracias, señor Loaces. Como nos imos a votar a favor, porque xa trouxemos unha iniciativa similar na pasada legislatura, creemos que é importante que hai unhas piscinas municipais como noutros concellos da contorna e que poderían vir costando uns 800.000 euros, que é como en Vilalba, non? Que a Deputación axudou a construción desas piscinas municipais. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Señor José Luis, ten usted a palabra. Nos, en principio, o tema de piscinas, por non estamos a favor. O que sí que estamos a favor de que se habilite a zona de baño e unha zona de saneamento na zona do río, porque creemos que facer unhas piscinas municipais e incrementar o gasto ao Concello, pois non o vemos necesario. Gracias. Muchas gracias, señor Torres. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bien, pues sí, señor. Como bien dice en su moción, ya en el 2022, 16 de junio, presentó la misma moción a este pleno. Y yo le remití a mi intervención de aquella fecha, salvo que ahora lo hacemos con un proyecto encima de la mesa, con un inicio de expediente, remisión del mismo a la Xunta de Galicia para informes sobre impacto medioambiental. Como ve y como le dije, vamos a cumplir con lo prometido y el proyecto ya es una realidad en marcha. Ese plan filial que usted llama megaproyecto, con gran acierto además, porque es un proyecto sin igual y un gran proyecto, con gran acierto, comienza su andadura y nuestro objetivo es el bienestar de todos los monfortinos y monfortinas, crear ese espacio lúdico sin comparación, no solo en nuestra comarca, sino incluso en toda la provincia y probablemente en Galicia, para que Monforte siga creciendo en turismo, en atracción de habitantes, que se generen más riqueza, y eso sí que puede contribuir igual a fijar población. Le insistí antes y insisto ahora que insiste usted a la Xunta de Galicia que construya las mismas piscinas al aire libre que hizo en Sabiñao, que hizo en Outeiro de Rei, y nosotros vamos a seguir trabajando para tener cuanto antes esa playa fluvial, una gran playa y un gran puente también en el Malecón. Y ya concluyo con eso, nada más. Muchas gracias, don Germán. Segundo turno. É un gran aeródromo. También, en un momento dado. Non interven. Bueno, como a iniciativa era súa, non sei se os demás, según o señor Loaces. Nada máis. Moi ben. Don José Luis. Renuncio a turnos. Señor Torres. Tamén. Renuncio ao turno. Moi ben, pois así vamos máis rápidos. Señor Loaces, o que fixemos en Villalba coa axuda da Deputación foi cambiar unhas piscinas vellas por unhas novas. E ao mellor, igual a Deputación axuda tamén a Monforte no seu momento. E ao mellor. Acórdase aquilo que dicía o señor Rajoy, que dicía a lo mejor. Pois a lo mejor igual tamén axuda, non? E don José Luis, non lle quepa ninguna que faremos o que haxa que facer para que a auga este en condicións. Non o dubide. Faremos o que haxa que facer. Bueno, pois nada, rematado o debate, a ver se ven o señor secretario para certificar as votacións. Esperamos uns minutos. Aviso. No. Renuncio aos turnos.
reanudamos a sesión. Habíamos rematado o debate por renuncia dos turnos dos diferentes grupos, por lo tanto, sometemos a votación a iniciativa de Experta Monforte. Votos a favor. 3 votos a favor. Votos en contra. 14 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, punto número 13, claro, co 12 xa se bateu conxuntamente co 7, punto número 13, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG respecto do cale de regadío do Val de Lemos. Ditame da comisión, por favor. O informe favorável á proposta con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG, do concelleiro do Grupo Municipal Experta Monforte e Grupo Mixto e 8 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro e concelleira do Grupo Municipal Popular e que se somete a decisión plenaria. Don Emilio, seu turno. Gracias, ben. Moi brevemente, porque a exposición de motivos tamén é breve, non me vou estender moito máis. Un dos grandes valores potenciais de cara á agricultura no sur de Lugo, en especial o Concello de Monforte de Lemos, é a canle de regadío do Val de Lemos, que dá servicio a unha importante comunidade agrogandeira. Esta canle, construída a finales dos anos 60 do século pasado, e dende aquelas apenas mellorada ni mantida, sufre agora o consecuente deterioro producido polo paso do tempo, facendo pouco útil de cara ao aproveitamento por parte dos usuarios. En recentes datas mantivemos varias reunións coa comunidade de regantes que utilizan ou queren utilizar esta infraestructura e desta conversas en atención á importancia dos problemas que nos puxeron, consideramos imperativo traerlos a este pleno, tamén serán levados ao Parlamento, ao Congreso, creo tamén á Diputación, e por exposto propoñemos o seguinte acordo. Un, instar ao Goberno do Estado a recondoar a débeda da que é titular a comunidade de regantes. 2, instar a Confederación Hidrográfica Miosila a realización dun censo para a xestión dos cobros en toda a zona do dominio. 3, instar a Confederación Hidrográfica Miosila a renovación da infraestructura do canal por parte da Confederación. 4, instar a Confederación Hidrográfica a que non elimine a canle da marxe dereita da canle baixa de Monforte de Lemos. E 5, solicitar ao Goberno galego a redacción dunha parcelaria das zonas afectadas por o canal sen perxuízo das fincas de usos residentes. A este respecto, no punto 5, trae unha moción unha emenda de engádega que ven dicir máis ou menos o mismo, pero con outras palabras. Xa vou dicir que aceitamos. E o que se trata, así rapidamente, isto xa foi debatido nesta Cámara, xa trouxe o BNG no 2022, levou ao Parlamento, por certo, acordouse crear unha mesa de traballo que ainda estamos esperando por ela hoxe, entre outras cousas. Isto saliu dunha reunión non de todos os regantes, pero si dun número de regantes que solicitaron, neste caso foron eles que se chegaron a nós, non nos achegamos á poboación, e nos solicitaron como podíamos enfocalo. Nos xa fixemos tamén traballo no Congreso dos Diputados fai tempo, con preguntas que tiñamos tamén xa respostas que aportamos a toda esta xente, non só de Monforte, sino da sur de Lugo, e o que se busca é esa débeda que está aí, que impide chegar a cobrar subvencións ou axudas e demais a comunidade de regantes, algo que vais acumulando ano tras ano, ainda que cada 4 anos renóvase porque só poden cobrar a última, os últimos 4 anos, quero dicir. E o tema da xestión dos cobros, sabemos que na última reunión que houbero, que as informacións que temos é que agora vai correr a Confederación digamos, coa xestión, igual que quen ten que robar a infraestructura é a Confederación, porque ten que invertir nun servicio tan importante que creemos que é necesario, e tamén a eliminar esa marxe dereita do canal baixo que se nos trasladou desde estes regantes, que unha das propostas que hai encima da mesa é a fechar esa parte do canal. Repito, isto houve información dos regantes, incluso tamén estaba a presidenta que ten a comunidade. Por lo tanto, nos creemos convinte que isto salga adiante, porque é unha infraestructura que isto repercute dunha forma importante
na agricultura e na gandería do sur de Lugo, non vou descubrir nada novo. Tamén é certo que se nombraron nesa reunión, falouse dunhos números de custes, inda que despois foron rebaixados sustancialmente e moitos deses regantes ainda non están contentos, pero bueno, esas son cousas doutro debate. Nós o que aquí traemos é a aprobación destes puntos porque queremos que vai en beneficio do noso Concello. Gracias. Muchas gracias, don Germán. Sí, solo decir que vamos a votar a favor. Muchas gracias, don Iván. Boas, ben, bueno, compartimos con todos o interés por mellorar o aproveitamento do regadío. Compartimos tamén que se inste ás administracións que teñen competencias no mesmo para que intenten frear o abandono del. Benvidos a que se interesen agora por o desenvolvemento do regadío, porque non foi así en marzo do 2017, cando este grupo presentou unha proposta para declarar o regadío do Valle de Lemos como zona de actuación intensiva. Daquelas, o Grupo Socialista votou en contra desa declaración de zona ZAI e o Bloque Nacionalista Galego abstívose. Estaba vostede presente e estaban vostedes presentes, 2017. Tamén estaba eu presente, que daquelas era concelleiro e levaba foi un oponente desa moción de declarar a zona ZAI, por lo cual, benvidos ao problema. Estamos de acordo cas propostas que levan, pero con unha serie de matices. Consideramos que propoñen na súa primeira proposta, propoñen condonar a débeda, sí que sería unha posible solución, pero bueno, condonar a débeda creo que ten que ser en virtud de unha lei. Isto creo que xa foi levado ao Congreso dos Diputados, non sei se unha ou dúas veces, incluso ao Senado, pero bueno, sempre que haya intención se pode conseguir. Hai que ter en conta que iso pode causar tamén un precedente para outras comunidades de regantes, tamén con situacións económicas complexas. En canto a estar a facer a Confederación un censo, home, supoño que, se como ben dixo e como ben lle informaron, se a Confederación se vai encargar agora de pasar o canon de regulación da tarifa de riego a cada un dos regantes, comuneros ou propietarios da zona regable, supoño que un censo terá que facer para pasarlle a alguén ese cobro, non sei, se ela elaborará un censo, se collerá os datos das superficies dos titulares catastrales desas parcelas, non sei como vai a facer, pero está claro que seguro que vai a facer e non vai a facer falta que yo insten, sobre todo se vai a cobrar algo. Instar a renovación da infraestructura, pois tamén nos parece adecuado, pero bueno, tamén supoño que terá en conta que todas as modernizacións e renovacións que se fagan na estrutura, na infraestructura, nos canales de transporte, van a ir a cargo dese canon de regulación e desa tarifa de rego, co cual van a ir a cargo da comunidade de regantes. Se você estuvo reunida con eles, pois seguro que lhe explicaron cal é o problema de todo isto. No tocante a eliminar o canal da marxen dereita, pois, bueno, a verdade é que nós non temos constancia deso. Respecto á primeira noticia que temos, sí que se falou, bueno, non sei cando dice que se refire a eliminar o canal, se é que a Confederación o vai a eliminar ou é a comunidade de regantes que decide non abastecer de auga ese canal. A comunidade de regantes, como concesionaria desde o ano 2006, creo recordar, da concesión de augas para o regadío do Valle de Lemos, é a que ten a potestade un pouco para decir que se rega, que non se rega, por onde se bota auga e por onde non se bota auga. Entón, bueno, non sei se eles teñen previsto, pois a lo mellor por o coste que está supoñendo ese canal, porque o número de usuarios é mínimo ou non os hai, ou hai unha masa crítica moi pequena que non compensa todo o coste, non sei, pero é unha decisión que de todas maneiras se toma nas asambleas da comunidade de regantes e é unha cuestión deles, non sei se, bueno, como vostede dice, se Confederación ten esa idea. E despois, considerando, dice vostede, de solicitar a Xunta unha concentración parcelaria de toda a zona do regadío, entendo eu, falan aí, tanto vostedes falan do canal, o Partido Socialista fala da zona regable, me parece, das zonas afectadas polo canal, entendemos que é toda a zona dominada, que se chama, pois nós evidentemente, como non vamos estar de acordo, se no seu momento propuxemos que se fixera unha concentración parcelaria de todo o regadío do Valle de Lemos, unha das cousas pendientes que está por facer desde fai anos inmemorables. Que é unha necesidade. Tamén lle digo que, bueno, que hai outros, o proceso de concentración parcelaria é un proceso xeralmente longo,
ten unha duración media de 12, 15 anos, reestructurar a propiedade, e hai outros procesos pois, máis sencillos, máis rápidos, non máis sencillos, pero bueno, máis rápidos no tempo que ao mellor poden ser unha solución. Bueno, por todo o anterior, pois simplemente decirlles de que este grupo sempre estuvo comprometido co tema de solucionar o problema do regadío de Valle de Lemos e evidentemente vamos a votar a favor desa moción con todos os puntos que vostede pon e incluso a adenda que presenta vostede para que presenta o Partido Socialista que ven a ser o mesmo que, como ben dixo vostede, o mismo o punto número 5, que non sei a que ven poñer ese punto, porque é o mesmo, eu entendo que é o mesmo. Nada máis, por a miña parte. Pois non é o mesmo. Solo hai unha maneira de xuntar terras a través da concentración ou hai máis fórmulas? Por tanto, hai máis fórmulas, non é o mesmo. E logo falar de temas urbanos donde non se cumpla a lei non é o mesmo. Por tanto, conforme a legalidade. Por tanto, é enriquecer a proposta do BNG, é enriquecela. Bueno, señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, don Emilio, el contenido de la moción nos parece razonable. En cuanto a la parte del acuerdo, creo que realmente vamos a votar. Le proponemos una modificación al punto 5 del acuerdo, donde habla de solicitar al gobierno gallego la realización de una parcelaria en las zonas afectadas por el canal, sin perjuicio de las fincas como son residenciales. Donde nosotros le proponemos una enmienda añadida a ese punto 5, quedando de la siguiente forma. Solicitar al gobierno gallego la realización de una parcelaria o agrupación de fincas, tal cual dice usted, en las zonas afectadas por el canal, sin perjuicio de las fincas como son residenciales, conforme a la legalidad. Yo creo que debemos mirar al futuro, ya desde hace tiempo atrás, teniendo en cuenta que hechos objetivos, como el estado propio del canal de regadío, que es muy deficiente, y que realmente la comunidad de regantes como tal existió durante un corto espacio de tiempo, es importante que se haga este nuevo censo, ese borrón y cuenta nueva, por llamarlo de alguna manera, y una vez modernizado el sistema de regadío, adaptarnos así a la verdadera realidad. La concentración parcelaria es imprescindible, a nuestro juicio, para poner en valor el canal como las tierras a las que afecta. Es fundamental que una vez hechas se respeten los usos agrarios en esas tierras y se impidan actuaciones como las que se pueden ver en la concentración de Bóveda, por citar un ejemplo, donde grandes parcelas que deberían estar cultivadas se encuentran plantadas con chopos y otras especies, pinos, incluso hubo hasta eucaliptos, no descartando que aún quede alguno por allí. No entiendo cómo pueden seguir allí esas plantaciones, muchas de ellas siendo irregulares, y las que pueden tener permiso no entiendo más a qué les fueron concedidos. De eso podría decir bastante, porque tengo cierta experiencia personal. A mí tardaron bastante menos en quitármelas de la tierra. No entiendo cómo puede seguir allí. Desde luego, cualquier plan para la puesta a mano del canal de regadío y las tierras a las que afecta tiene que pasar por la recuperación como suelo agrario útil en la zona. Y decimos que la concentración parcelaria es fundamental porque... ¿cuánto va? 4. Porque de no hacerla, la administración competente no podría ni plantearse la modernización del sistema de regadío, que consistía básicamente en entubarlo, convertirlo en una instalación de riego a presión controlada por ordenador, y digo esto porque no se considera susceptible de tener acceso al sistema de riego a ninguna parcela a menos de media hectárea, es decir, unos 5.000 metros cuadrados. En resumen, vamos a apoyar su moción para no extendernos más, como un paso más hacia intentar recuperar, intentar que algún día la Xunta de Galicia tenga bien ejercer sus competencias, lleve a cabo una concentración parcelaria, poder modernizar el regadío del Valle de Lemos, poner de nuevo en producción toda esa tierra que nunca debió dejar de estarlo, y votaremos a favor de la iniciativa. El regadío es muy importante para este concello y para la comarca. Bóveda, Pantón, Pobre y cualquier mejora que beneficie a los agricultores y ganaderos dentro de la legalidad va a contar con el apoyo de este alcalde y este equipo de gobierno. He dicho. Nada más. Muchas gracias. Don Emilio, segundo turno. Ben, agradecerlle o voto anunciado favorable a todos os grupos, non teño moito máis que decir, porque non dá máis de sí, simplemente unha cousa que non se me digo Roberto. Antes, a portavoz do Partido Popular me dixacou de que como defendía a iniciativa, e na siguiente punto tardaron 10 minutos en defender a iniciativa que trouxe o Espertafonforte e votaron co goberno ustedes, non votei ao goberno das piscinas, e a defensa non tan vehemente como fixen eu, pero escoite non ben e a ver o que cambia, xa mo dirán. Gracias. Gracias, don Emilio. Eso seguro que foi polo aeródromo que dixo don Germán, seguro. Don Germán, quere intervir? Non? Don Emilio? Renuncio turno, señor Torres? Sí, tamén. Renuncio turno, moi ben. Pois sometemos entonces a votación a iniciativa do BNG.
en favor do regadío de Monforte de Lemos. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben, en asuntos de urxencia, antes de pasar a parte de control, de xestión, hai un asunto que traemos, dado que xusto chegou despois das comisións, das comisións. Como ustedes teñen a documentación, pois xa o verán, é unha adenda que presenta o Ministerio de Transición Ecolóxica en relación con a nova depuradora do Polígono Industrial do Reboredo. Non ten ninguna modificación orzamentaria nin de anualidades, o único que ten, según nos transmiten a propia Confederación, é que a Secretaría Xeral Técnica do Ministerio de Transición Ecolóxica fai unha observación no sentido de que na cláusula cuarta deste convenio falta un testillo que son 2 líneas que debe decir que la adenda resultará eficaz desde que se formalice por ambas partes mediante su suscripción antes de la expiración del plazo de vigencia del convenio. Bueno, parece ser que isto é necesario, según a Secretaría Xeral Técnica, e é o único que modifica o convenio, esas 2 líneas. O resto é exactamente todo igual, e se fixan os cuadros económicos non varían para nada. Temos que someter antes de nada a votación de urgencia e logo que proceda a debatir. Así que votamos a urgencia. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 4 abstencións. Moi ben. Xa expliquei un pouco de que iba esta modificación. Alguna intervención? Non hai. Sí? A ver, fale unha sola, porque se non hai 2 portavoces. Mire, yo creo que hay un error de transcripción o de algo, porque aquí yo creo que tenían que incluir lo de los días hábiles, y no hay días hábiles. No sé si me estoy explicando. En la propuesta de acuerdo dicen dentro de los días hábiles siguientes, pero no ponen el número de días hábiles, que entiendo que sería 4. No, pero, a ver... Igual está bien redactado, somos nosotros que no estamos entendiendo bien. A redacción é a que propón o Ministerio, por tanto, se a Secretaría... Aquí non cambiamos nada. Esta é a proposta que manda o Ministerio, Secretaría Xeral Técnica do Ministerio de Transición Ecolóxica. Sí, pero es que es igual, non hai ninguna modificación. Unha cousa é o que se anuncia e outra cousa é a proposta de acordo, que é a mesma, repítese. Se fega usted no texto... Pues entonces el error es de la Confederación. Eu non vexo error, Eu non vexo error. Dicen que non é error, bueno, pues porque dicen que el otro... Vale. Yo digo por aquí lo de los días hábiles. Si está bien, perfecto, la redacción... Home, miraremoslo ben, pero é que non vexo o error. Usted que quere... Sí, la onde ve o error? Que error ve? La adenda resultará... Espera. En los días, la adenda resultará eficaz desde que se formaliza por ambas partes mediante suscripción ante la expiración del plazo de vigencia del convenio. Vale, en todo caso, las partes solicitarán al órgano competente dentro de los días hábiles siguientes a la suscripción de esta adenda. ¿Qué días hábiles? Non pon número. Claro. Es que la adenda sí que pone los días, eso quiere que... La adenda pone que son 4 días hábiles. Pon a adenda, sí. Hai que comprobarlo, en todo caso comprobarlo. Vale, yo solo digo que lo comprueben, vale, porque sí, fue vale, que vimos de... Está ben feita a observación, si hai un error, hai un error. Por lo tal, observando a corrección dese apunto, se ten usted razón, pois sometemos a votación a proposta con esta observación que fixo a voceira do Grupo Popular. De acordo, doña Cati? Comprobando o tema dos días que vostede dice, sí. Sometemos a votación esta iniciativa. Hai máis palabras? No. Por todos sometemos a votación. Votos a favor? No. 11 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 6 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta adenda. Pasamos ao punto número 15, este sería o punto 14, punto número 15, información específica de resolucións da alcaldía entre o 9 de maio e o 24 de maio e entre o 5 de junio e o 7 de junio do presente ano.
E punto número 16, rogos e preguntas. Se non estou equivocado, hai registrado onde me meteu a rogos e preguntas. Tes tu rogos e preguntas aí? Me andan as cousas aquí. Hai dous cartas, sí. Pues a mí lo que no te... Sí, usted vale. Bueno, por orden de registro, que é o que estaba comprobando, hai presentado polo Grupo Popular 2 rogos e 2 preguntas que, según teño aquí, as formularía don José Luis. Así que ten a palabra. A pregunta número 1 sería: quen pagou os baños portátiles e os regalos personalizados que se entregaron, así como en que consistiron eses regalos que se entregaron aos 500 xubilados de UGT que se xuntaron no pabillón do Parque Dr. López Suárez o día 8 de xuño deste año? E a segunda pregunta: en que situación se encontra a Ura Municipal e que empresa é a concesionaria da mesma na actualidade? Como rogos se habilita un aparcamento nas oficinas de farmacia da nosa cidade, como existen noutros concellos, para que poidan parar coches con persoas que teñan mobilidade reducida ou discapacidade. E o rogo número 2 é rogo esta Confederación Hidrográfica Miño Sil de reparar a calle que vai do canal, que ven desde Rivas Altas hasta a calle Chantada, así como esta Confederación é reparar todas aquelas rúas que dependen da súa competencia que se encontran en mal estado. Muchas gracias. Ben, pois mire, empezando polas preguntas, vou demostrar rapidamente, moi fácil, porque ten esa curiosidade que é boa, sana. Estes foron os regalos personalizados que se entregaron, e aquí dentro iba a guía do Camiño de Inverno e o plano de Monforte. Isto foi o que se regalou e o que vamos a seguir regalando a todos aqueles que teñan interés en coñecer Monforte e difundir Monforte. Isto foi o regalo personal individualizado. Por outro lado, a empresa que ten a grúa municipal contratada, bueno, el mismo contrato está caducado, hai que volver a sacar a concurso, pero é a empresa Desgru, creo que se chama, que para entendernos todos é de Talleres Pardo, creo recordar. Ahora Gonzalo. Bueno, me dicen que ahora, antes, ahora no. Pero en todo caso é Desgru, que xa está caducado ese contrato e en breve hai que sacarlo a concurso. E en relación cos rogos, bueno, vostede é conveniente que mire por aí nas outras cidades como que paradas hai diante das farmacias, nos cascos históricos, despois xa mo conta. E en relación co tema de Rivas Altas, desde Rivas Altas hasta a estrada de Chantada, antes falábamos do regadío. Claro, estas cousas é conveniente mirarlas ben, porque vostede está pedindo que carguemos encima dos regantes o costo desta estrada. Sí, espere. Calquer reparación dun camiño de regadío vai encima da comunidade de regantes. Iso debe saberlo vostede. Por normativa. Cada arreglo que faga a Confederación de unha pista, iso se anota en el debe dos regantes. E iso é así. E se non pregunten vostede, porque foi sempre así. Outra cousa é que se ejecutara ou non se ejecutara, pero sempre foi así. Así que este tipo de cousas se a desconoce, pues bueno, pero hai que ter cuidado, porque claro, estamos cargando regantes co que coste eso. Non sei se estaría moi de acordo os regantes, non sei se estaría moi de acordo. Bueno, seguindo por orden, estaría experto Monforte, que ten, que os sepa, un robo e dos preguntas. Así que don Germán ten a palabra.
Si, pregámoslle teñen a ben repoñer o peche da pista do Parque López Suárez. Unha primeira pregunta sería: están avisados os propietarios da vivenda da Praza do Conde da caída de parte do tellado da súa vivenda? E a segunda, que ten pensado facer este equipo de goberno cos traballadores da piscina municipal que actualmente dependen de Trax? Grazas. Pues moitas gracias. En relación co rogo, bueno, pues nada, se hai un desperfecto habrá que arreglalo, xa mandaremos mirar ese asunto. En relación cas preguntas, decirle, se están avisados os propietarios, pois sí, fixeron incluso personalmente. Eu personalmente co propietario lle dixen que tiña que mirar ese trozo de teito que ten algún desprendimento hacia o interior, non hacia a rúa, pero sí hacia o interior. E en relación co que temos pensado facer cos traballadores da piscina, pois mire, non estamos vendo posibilidades que a empresa que depende ahora mesmo. Os traballadores da piscina non dependen do Concello para nada, dependían da empresa que xestionaba a piscina no seu día. Ao resolver o contrato e pasar a Traxa, subrogáronse, e por tanto ahora están dependendo de Traxa, e o día que hai outra empresa, pois subrogaránse e irán para outra empresa. E durante o tempo das obras hai que analizar cales son as posibilidades, e xa se dirá aos traballadores, lógicamente, en primeiro lugar, antes de decir a nadie, deben ser os primeiros en sabelo. Pero ese é un tema que hai que analizar, que estamos analizando coa empresa Traxa, porque é que está gestionando este momento o servicio. E, por último, aquí me entregou don Emilio unha pregunta, dúas preguntas e dous rogos, sí, justo. Usted a palabra. Ben, voulle fazer dos rogos e unha pregunta, outra falla compañero que escribiu el. Ben, primeiramente, os rogos que non teñen por contestarse, que den constancia. Un é que se tomen medidas de carácter urxente, perdón, para solucionar os problemas de corte de agua provocados polas obras. Quero dicir que nas últimas datas, pois, nas rúas Couto Francisco Moure, sobre todo, houve routes seguidos, e vai con o noso coñecemento, pois foi moito debido á presión que trae pois do outro lado de Monforte das obras que están acometendo, e sabemos que rompe a auga en todo o ancho uns días, unhas veces con máis frecuencia que outras, pero neste caso foi nunha semana, pois creo que rompeu, estuveron os veciños sin auga 4 ou 5 días así, en intervalos. Que se tomen as medidas de carácter urxente nese punto concreto. E o rogo número 2, pois xa o traxen tamén aquí ao pleno fai tempo, algo parecido, que era regular o tráfico naquela zona, pero que a rúa que hai entre os supermercados Líder Gadis se dotada de sinalización de tráfico por motivos de seguridade viaria. Calquera de nós que vai ali sabemos que se queremos salir hacia a rúa Chantado, hacia a rúa Manuel María, non hai sinalización de stop, nin nada que nos permita ou que nos faga parar. Esa é unha rúa que foi no seu día formaba parte daquela urbanización que entendemos, de feito vostede me contestou a min que era municipal no seu momento, creo lembrar, e bueno, que se faga iso. E a pregunta que lle vou facer eu é que en pasadas días, inda que hoxe estaba funcionando con normalidade o bus urbano, en días pasados estuvo empregando para o servicio outros autobuses, e estamos contando por tempo, fai máis ou menos un mes que viña participando. Cando no pliego de condicións do contrato pois falábase de que o autobús se averiaba, tiñase que dar o servicio con un autobús similar. Nós non temos nada contra a concesionaria, inda que xa podemos ver algunha anomalía neste último ano, pero neste caso creemos que se hai unha avería e leva moito tempo, hai que tomar medidas, e a preguntar se tiña previsto o Goberno Municipal tomar medidas ao respecto. E a outra pregunta falla o meu compañero, se me permite. Sí. Sabendo do lamentable estado no que se atopa o cine da antigua Sociedade Fraternal e sabendo que os propietarios non teñen intención de facer ningún arranxo, ten previsto o equipo de goberno algunha actuación pola súa conservación? Hombre, señor Luaces, que caritativo está usted? O sea que temos que comprarlo, porque si non podemos, e si non lo compramos, que creo que non é a prioridade, que facemos? Vamos a arreglar a súa casa sin máis,
E as outras sociedades? Porque unha cousa que des unha axuda para o que sea, como se ten dado para o Círculo Vitoria, para o Ateneo, para a propia Fraternal, en fin, eso son unha cousa, e outra cousa é acometer unhas obras de conservación dese cine. Por lo tanto, pois xa lle digo que non temos pensado arreglar o cine porque non é unha competencia municipal, non é. É unha cousa privada, ademais, non é pública, non? Eso por un lado. E por outro, don Emilio, a ver, as cousas todos nos gustaría que foran perfectas, pero os buses teñen que pasar tamén ITVs, teñen que pasar revisións, a veces para que pasen hai que facerlles certas reparacións, e se presta o servicio con outro autobús. De todas as maneiras, vamos, non tiñamos constancia de que fose moito tempo, pero en todo caso tomamos nota e pediremos explicacións a concesionaria por se acaso houbera algunha cuestión que non nos sepamos, que pode ocurrir. En relación con os robos, a ver, mira, xe sei que se publican moitas cousas que non son verdad. Por exemplo, titular típico: centos de persoas tuveron non sei cantas horas sin auga. Mentira. Non foron centos de persoas, porque só foron as persoas que viven do Reboredo, paso a nivel para arriba. Aí non hai centos de persoas, porque non viven centos de persoas aí, e tampouco estuveron nin 4, nin 5 días, nin 6 horas, porque levou a reparación 4 horas e afectoulle solo a esa zona, porque o resto deuse servicio por outras conducións. Que a todos nos disgusta que eso pase, a mí o primeiro, non lle capa ninguna dúda, porque, en fin, sería do género tonto, pois que querer que pasen accidentes, que reventós, sería do género tonto. Por tanto, non. E tamén xa lle digo, creo que xa dixen aquí alguna vez, esa tubería, pois está en moi mal estado toda ela, e haberá que darle unha solución parecida a que se está dando a tubería general que ven dos do Cornado, e que ahora mismo se atopa aí na proximidade de calle San Pedro, e que ten que chegar a San Vicente. Bueno, pois, para ir hacia o polígono, hacia Piñeira, hai que facer o mismo. Habrá que ver de onde saca a financiación, que máis ou menos algo temos pensado, o recorrido, donde impacte menos, que haya menos zonas habitadas, e, por tanto, teña menos impacto, e, por tanto, asegurar de que os servicios que presta no polígono, pois as empresas non teñan ningún problema de abastecemento. Non queremos que eso se produzca. Por lo tanto, tan pronto acabemos coa tubería xeral, que esa sin duda sí que é prioritaria, que non volva a ocurrir o que ocorreu cando rompeu na baixada do Cornado casi inaccesible, ou debaixo da vía en Paso de Río Seco, que eso sí que son problemas serios. Despois pode ocurrir que nunha calle hai un reventón e afectar aos veciños da calle, sí, e que é desagradable para os veciños, por supuesto, pero por lo menos a tubería general da auga asegurar o abastecemento ao resto da cidade. E para o polígono hai que pensar igual, hai que pensar nunha tubería xeral do polígono e que debe partir, lógicamente, desa tubería que estamos poñendo agora e chegar aos depósitos de Piñeira, e non só ao depósito de Piñeira, ao propio polígono, porque desde o depósito de Piñeira ao polígono tamén é de fibrocemento. Por lo tanto, hai que poñela tamén hasta ali. Eso por un lado. E por outro lado, bueno, o tema desa calle que vostede dice, a ver, a mí non me consta que ha habido unha entrega ao Concello formal desa vía. Esa formaba parte da urbanización de Gadis, no seu día, asumiuse como propia, pero creo que non hai unha cesión formal. De todas maneiras, pois vámoslo a mirar, porque se propoñer unha señal de esto, pues, hombre, que non por eso deixe de estar eso señalizado, é ben seguro. Moi ben, bueno, pois non habendo máis asuntos, rematamos o pleno.